Se fora unha noite electoral de verdade, normal, pois os colexios electorais terían pechado hai pouquiños minutos. Pero hoxe pois, é unha desas noites que nos inventamos un pouquinho porque nos dá a gana. É pioneira, é a primeira vez que nos dá por facer unhas eleccións falsas, unhas falsas eleccións, e facémolo en colaboración con Noticias Dispersas, con Radio Liberdade e tamén con outros patrocinadores que quixeron pois, aportar o seu gran área para que a xente fora a votar. Neste caso, pois, é un experimento que creo que polo menos vai salir curioso. Teño moito interese en saber o resultado destas urnas. Estou aquí con Diego Freire de Noticias Dispersas e con Alfonso Cid de Radio Liberdade, que non sei, señores, rapaces, homes de ben, non sei como vistes esta xornada electoral. Temos aquí as urnas da mesa 1 na Ponte, da mesa 2 no Couto e da mesa 3 en Santo Domingo na tenda de Amodo. Que teño aquí a unha saca fora do voto exterior. O mellor non hai moito control de correos, non? Isto que o voto cera. Bueno, non sei se con Pedro Sánchez ou Está de aquí. Ou non sei se con Pedro Sánchez. Está aquí, ok. Non sei se con Pedro Sánchez ou que. Pero non sei, contámoslo non. Eu creo que vámoslo deixar fora por esta vez. Según resulte, igual nos interesa contalo. É unha bonita tradición urensana, o das sacras que non se contan. É unha pena que esas cuestións se perdan, efectivamente. Vale, vamos a dar unha pensada. En todo caso, foi unha mañá, igual non sei se fixo longa, a mí non especialmente, pero sí que algo tediosa, porque tuvemos que andar á caza do voto. Vos especialmente, porque cando vestes pola rúa por determinada negativa do Concello a que puxéramos unhas carpas amables, cómodas e nada invasoras do espazo público, pois na rúa. Vos estuvestes no Couto, non? Nos estivemos no Couto, foi unha experiencia ben interesante, a verdade que sí. E creo, dame a impresión de que vai quedar moi axustada á realidade sociolóxica da cidade de Ourense. Si non pensas que estemos convocando a manada de rojos que nos siguen, non? Nos chegamos no Couto a porta do Santuario de Fátima, que ademais xera día de comunión. Maravillosas comunións, todos guapísimos, elegantísimos, e ainda recollemos bastantes votos da xente que entraba e saía do santuario, tamén da xente que estaba xa facendo prepartido no estadio do Couto, da xente que saía a mercar o pan, a buscar a comida preparada ao Couto. En fin, foi unha mañá divertida, camiñamos bastante, pero bueno. Bueno, hai que fazer os 10.000 pasos diarios, hai que facer. Camiñan durante 15 días buscando vos unha mañá. 4 horas. No noso caso tamén nos estuvemos na mesa de fixa en Amodo Tenda, que lle damos as grazas a esas mulleres fantásticas artesás de Amodo Tenda que nos cederon pois, e nos abriron o local despois dunha noite de festival que tamén é de agradecer para ter unha das mesas, a mesa fixa neste caso. Vamos a empezar o reconto. Non estamos sós porque no outro estudio, ahora que temos varios estudios, isto é unha cuestión bárbara. Pero temos esta parte do reconto, pero Iván Olmos estará na mesa. Vamos a empezar, se vos parece, pola... Están as urnas están seladas, efectivamente, unha cousa ante notario. E temos aquí, vamos a empezar pola da Ponte a zona 1, vamos a empezar numéricamente, e mentras tanto, mentras empezamos a recontar, vamos a dar paso a Iván Olmos. Iván, quentes hai na mesa? Bueno, benvidos, saúdos, de parte de Diego, de Alfonso e de min e de todo o equipo que seguro que estará aí maravillosamente expectante para comezar esta noite electoral. Moitas grazas, Iván, compañeiro. Estaremos moi atentos ao que estea pasando na mesa de reconto. Moi boa noite, ou bo día, ou boa tarde aos que vexades este vídeo non agora mesmo en directo, pero sobre todo moi boa noite a todos os que estades agora mesmo conectándovos a este directo do que facía moito tempo que non facíamos un directo como este. Botábamolo de menos, que mellor ocasión que estas falsas eleccións que tivemos neste domingo maravilloso, caluroso, ourensán, para volver a eses debates, a esas tertulias, sobre todo porque hoxe, non hoxe exactamente, pero nestas datas, comeza a conta atrás do último ano de mandato de cara ás próximas eleccións municipais. Non tiñamos outra maneira mellor que celebrar este magnífico día con tres convidados maravillosos que representan neste caso a tres das formacións presentes no consistorio, unha mágoa que non poidamos ter a ninguén de Democracia Ourensana, agardamos que para a próxima tamén, e damoslle paso agora mesmo, teño aquí a miña esquerda a Noelia Pérez, que é concelleira do Partido Popular
votar na cidade de Ourense, no Concello de Ourense, tamén deputada do PP no Parlamento Galego. Moitas grazas, Noelia, por vir. Moitas gracias a vos por convidarnos, saludar tamén aos meus compañeiros. Eu, se me permites, pois nada, agradecervos a iniciativa, é unha iniciativa super original. Eu lle quería preguntar aos que están facendo ahora o reconto se teñen claro que non votou ninguén de Ferrol e se teñen claro que o mellor algún non votou 3 veces, porque pudo votar na mesa da Ponte, sería a primeira vecineito. Nada, Tiñamos aí o problemilla que como non temos o censo, claro, que moitas... non podemos ter ese control. De todas formas, imos conectar agora en breve con Iván e eu creo que lle podes facer esa pregunta a ver se che responde. Moitas gracias. Desde outro estudio. E aquí á miña dereita teño a María Fernández Ojea, concellera do Partido Socialista de Galicia no Concello de Ourense. Benvida ao que de novo, que tal, como estás? Eu ben, e ti? Eu ben tamén. Benvido ao que de novo. Sí, paíseme todavía un pouco extraño volver a estar nesta mesa. Quedache de maravilla. Moitas grazas, María. Vos as dúas viñestes votar, estuvo Noelia no barrio da Ponte votando aí cos compañeiros, María tamén no barrio centro, creo que ti tamén, Iago, votaches tamén en Santo Domingo. Iago Tavares, deputado do Bloque pola provincia de Ourense. Bueno, hola, bo día e o boa tarde ou boa noite. E sí, eu tamén fun votar. Oye, maravilla. Eu creo que é un deber democrático, non? Tuvemos concelleiro. Home, neste caso non é tanto, pero sí que é certo que como se nos facía un pouco caro encargar unha enquisa a profesionais demoscópicos, pois nos dixemos... Isto é máis estricto, demoscópicamente pareceme moito máis estricto. Somos xente É brillante, é brillante. E aquí o compañeiro Iván Iglesias, que ten unha mente deste, dice, facémola nós, a enquisa, por venga, pa alante. E creo que penso que é máis seria que moitas enquisas, eu creo que sí. Eu creo que logo podemos comparalo ao final da noite de hoxe coa enquisa de sondaxe, que casualmente tamén saliu hoxe, entón podemos ver aí ata que punto se aproxima unha empresa demoscópica a unha enquisa de rúa, evidentemente sin moito rigor científico, pero con moito cariño. Como criticas a sondaxe? Faltaba, no, por Dios me libre. Mira, hoxe é un día de enquisas, pero a verdadeira enquisa vai ser dentro de un ano, cando vayan os cidadáns a votar, e cando ali digan quen quere que os gobernos próximos 4 anos. Esa é a realidade. Efectivamente, e queda un aniño, e nestes 12 meses que nos quedan por diante trataremos dende o que de facer unha cobertura o máis profesional posible. Creo que durante estes 3 anos nos puxemos en marcha para ser, pois creo que un medio un pouco máis pro, que a xente nos siga, así que antes de dar paso ao seguinte reportaxe, no que vades poder ver todo o que ocorreu durante a mañá de hoxe nas rúas de Ourense, antes diso solamente vos quero pedir que vos suscribades, os que estades seguindo este directo, que vos suscribades ao que comentedes no directo, estaremos atentos aos vosos comentarios e sobre todo que lle dedes like, porque además se lle dedes like, pois o algoritmo de YouTube posiciónanos moito mellor e iso é beneficioso para nós. Entón a mellor maneira que tedes de axudarnos agora mesmo é darlle like a este directo, compartilo cos vosos amigos, comentar e suscribirvos a canle do que se aínda non estades suscritos. E antes de comezar con este maravilloso debate, quero convidarvos a que vexades un pequeno resumo, unha pequena reportaxe do que foi esta maravillosa xornada de votación desta mañá de domingo en Ourense, nas falsas eleccións de Ouque. Son as 10:15 agora mesmo da mañá. No, 10:15. 10:15, correcto, sí, que é unha cousa moi diferente. Son as 10 da mañá, xa estamos aquí, que as mesas abertas xa podedes vir votar as falsas eleccións do Ouque. Queda constituída a mesa da zona 3. Quen é o presidente? O presidente eres tú. Va. Aquí que veña a votar quen quera, temos aquí os votos, o merchandising. Tú non sueles votar, Laura? Non voto. É un xogo no que ti participas e despois cambian as reglas. Que se parece hoxe facer unha excepción e votar? Hoxe vou facer unha excepción. Además que temos unha mesa electoral aquí en Amodo Tenda, que non sei se coñeces, pero unha tenda maravillosa, tenda que ten artesanía de Galicia. Hai unha xente moi riquiña atendendo. Teñen días como todo o mundo, pero... Pois tamén, sí. Mira, estamos organizando unhas falsas eleccións, chamámbolas, para saber como opina a cidade un ano antes das municipais, que dentro de un ano hai que volver a escoller. Se votar expresamente, enteraxeste previamente de que facíamos este evento? Sí, vímolo en Instagram, parecéndonos unha boa iniciativa e sí que estamos exercendo o noso dereito. Isto é moi serio, Está moi serio. Isto é moi serio. Eu tamén quería agradecer a participación hoxe dos interventores, dos apoderados. Tes claro que vas votar nas eleccións do ano que ven? Sí. Sí. Isto vai paso a paso, non se pode adiantar tanta cousa. Sí. Bueno, para o Concello non moito, pero para general seguro. Ainda falta moito. Durante un ano pasan moitas cousas. Cuido que vou votar de lo malo, lo menos malo. Todavía no están claros los candidatos, por lo tanto no tengo idea. Sé por cuál no voy a votar. Pero, por exemplo, conoces quen é o alcalde aquí? Sí, Jacome, ou así, ¿no? Jacome, sí. Como ves a situación municipal aquí? Un pouco gris. Sí, un pouco caótica, diría. Caótica, non eres
esa primeira que o dice. Bueno, pois mal, evidentemente. Levamos 7 anos unha mini dictadura, estaría ben cambiar a cousa. Bueno, pois aí tes a oportunidade. Entón, contemos usted, cal é a súa opinión do alcalde que temos? Sen vergüenza, para min. A min non me gusta a maneira de gobernar, só levo para festas, que mira que a mí... Mal. Isto non é normal. Que quen o vexa normal, pois algo falla. Porque merece gobernar o país, só están, é como cando se dizaba ali nos pueblos a xente unhos cas outros. Fan igual, pior ainda. Podía facer un pouco mellor o alcalde. Muy mal este señor, vamos. En el Couto nos tienen con la avenida de Portugal sin poder transitarla. En este caso este señor o que dice, o que vai facendo, o que vai prometendo vai no cumplindo. Creo que ten o xardín ali que non... O posío. O posío. A ver cando abre como queda, porque vexo moito cemento así. Para mí es un buen alcalde. Que é o que máis lle gusta do que fai? Bueno, me gusta todo, él tiene buenos paroles, sí. Na zona da que vivimos nós, pois leva aí unha carretera sen arreglar, toda destruidiña, pois é na zona da finca da Marquesa. Despois eu vexo moitas festas, pero pouco apoio aos eventos culturais, non? Así que eso tamén me chama un pouquiño, me saltan as alarmas. Tú estás contenta ca alcaldía? A verdade é que sí. Que é o que máis che gusta? O que está facendo pola xente nova, festas, e eso está... Panorama tira, amiga, A gramola, esas cousas... E como crees que está facendo a oposición? Yo lo que creo que tenía que haber era unha moción de censura, pero ya. Creo que están nunha situación un pouco difícil por como é o alcalde e dentro do que cabe fan o que poden, sinceramente. Creo que debería mellorarse bastante. Non vexo que haxa unha oposición que poida mellorar estas cousas. Son un marrao, uns escarosos. De política entendo pouco. Eu son jubilado e cobro a miña pajiña, vou marralando e fora. É os políticos que se maten eles entre eles. A oposición hai alguén que creo que está empezando a destacar un pouco. Unha rapaciña. Pero, por exemplo, tú saberías nomear a alguén da oposición? Non, a verdade é que non. Sorprendeume a mí mesmo, non? No, non te podría dar los nombres. Amiguiño, animas usted? Nada, nada. O que espero e o que desexo e o que eu quero é que o Partido Popular teña unha maioría absoluta, eso que eu quero. Pois que evidentemente non se repita o que estamos vivindo agora. Es que es muy difícil. Hoy políticos de verdad no existen, de raza. O PSOE está como está. O Bloque subirá algo cos votos que ya arrancará o PSOE, o PP manterá na liña e si os tribunais non o impiden, pois seguirá aí. Estou convencido que non vai chegar a ser candidato Gonzalo Pérez Jácome. Vai intentar igualmente seguir aí manexando todo dende atrás. Amparado nese partido que de súpeto vai ser un partido, xa non é unha marca persoal, ese cambio vaise apreciar. Se votamos, gañamos. Eso non pasa sempre así, logo non sei por qué, pero dice moito e queda ben. Eu, desde logo, que salga quen queira menos o PP. Unha cousa, eu creo, teño entendido que aquí a liña nova dos buses tuvo moito éxito, así que vamos mirar na parada do bus a ver se pode atendernos a alguén en primicia. Mala suerte. Creo que tienen que hacerse conocer más allá del día de la votación o los días antes o los días después. Hay mucha disputa entre lo que es de la Junta y lo que es de Orense. Entonces aquí hay un límite. Se levantan 3 adoquines. Estos 3 adoquines, uno le toca a la Diputación, esta nos toca y los 3 adoquines siguen allí. Menos mal que facemos unhas eleccións. Hai que aguantar, hai que ser sufridos, non vale outro. Bueno, moitas grazas. Conchi, non che mi amor. ¿Que me están engañando? No me digas, porque entonces no escribo, Rosa. ¡Hola! El plan siempre desde el principio fue echar a Gonzalo Pérez Jácome. Tenemos otra oportunidad, vamos a intentar aprovecharla. Quien no siga este plan, no sé si es por miedo, si porque es mejor estar en la oposición y no quieren gobernar. Tenemos una tarjetilla suya para que la planteen. Polo menos tremos ese cachiño de plástico algo cheo. Moi ben. Pintaba fea, mañá pintaba bastante fea, pero bueno, nós tamén un domingo pondimos tan cedo. A nós botounos o cura. Botounos o padre. O padre tan. Aí os veñen. Hasta o último metro. Vamos, esa mesa da ponte. Enchiña de democracia. Democracia orensana. Real, democracia real ya. Por nada, vámonos de aquí. Vamos comer algo tamén somos de Dios. Somos de Dios. Veña, listo. Chao. Bueno, había opinións para todos os gustos. Eu que tuve o placer de estar ali cos compañeiros paseando polo Couto, a busca do voto, tras da xente, pois atopámonos, como poder ver nesta reportaxe, con opinións para todos os gustos e moitas outras que non quixeron sair en cámara. De feito, logo veremos cantos votos ao final logramos recolectar entre os 3 puntos da cidade, pero como lembraredes o que está desde o comezo deste directo, estamos no outro plató. Hostia, que raro queda isto, verdad? No outro plató de o que, e vou dicir unha frase que nunca se dixo aquí, conectamos co outro plató. Iván Iglesias, como estás? Que tal vai o reconto? Contanos.
Pois vai fluido, pero se vos teño que dicir a verdade, non sei se daremos hoxe a contar as 3 mesas. Non sei se pediremos reforzos ou teremos que poñer eu tamén a contar outra. En todo caso, aquí Diego e Alfonso están facendo o reconto con total rigor e estamos na primeira mesa. Estamos máis ou menos ao remate da primeira mesa. Coa mesa da Ponte, verdade? A da Ponte. Bueno, estábamos coitando aquí os testimonios de algunha xente que quixo, ademais de votar, pois falar diante das cámaras de Uqués, saían opinións de todos os gustos, pero mentre escoitábamos a reportaxe, eu xa escoitaba por aquí algunhas dúbidas que tiñan os compañeiros de mesa. Noelia preguntábame, oye, e se hai alguén que está censado en Ferrol, que pasa? Comprobamos eso, se hai aquí Noelia. Entón, se queredes vos contarnos un pouco como xestionamos estas cousas ao longo da mañán. Pois a ver, hai que dicir que evidentemente non temos un censo feito que controle iso. Isto é unha cousa que fixemos bastante amateur e tamén normal, lle demos como unha apariencia, como unha envoltura de profesionalidade que creo que ainda valeu bastante, pero a xente xa de por sí como que se descartaba cando non votaba na zona, e os que mesmo estábamos captando votantes pola rúa tamén dicíamos, oye, se non votas en Ourense, pois igual mellor non é interesante que votes. Que se escapou algún votante que dixo eu quero votar e participar desto e era de fora. Pois, probablemente, pero é unha cuestión minoritaria e non creo que inflúa moito no resultado do inquérito. Tedes unha aposta sobre o número de votos que imos ter en total entre as 3 mesas? Pois, claro, así postos parecen moitos. Eu creo que, vendo tamén as papeletas que fixemos, que ainda sobraron moitas, fixemos 2.500 e sobraron ben delas, non vamos negar, pero máis alá dos 500 ata os 600, pode ser? Bueno, non está nada mal, non está nada mal. Non está nada mal, oxalá chegar camiño dos 1000, non o sei. Ahora mesmo, a ollo non che podo dicir. Irémolo... Se queres algún detalle de como vai indo a votación... Irémolo vendo, queredes saber? Pois mira, pois non estaría mal. Como vai indo a mesa da Ponte? Antes de traer aquí... Deixa to final. Que cale o monto... Aquí dicen que prefiren manter como... Na Ponte ademais gano PSOE. Un detalle solo. Un detalle, veña, un adianto. Sorprende Vox. Sorprende Vox. Sorprende Vox. Sorprende candidatura de esquerdas tamén. Moito voto en O sea, sorprende os que non están no Concello, polo que vexo, non? Bueno, pero malo será. Bueno, pois mentras seguides... Os detalles que podemos ir contando, está rematando esta mesa, seguimos coa seguinte conexión, a ver por onde vamos chegando. Nada, conectamos agora nun ratiño con vos, pero antes quero darlle paso aquí aos convidados magníficos que temos na mesa para preguntarlle que tal viron esta iniciativa e tamén empezar a falar do que nos trae hoxe aquí, que é a situación actual da nosa cidade. Conectamos en seguidiña, aí seguide, veña, moito ánimo, compañeiros. Veña, Vicos. Bueno, pois aí estamos compañeiros contando a primeira das mesas, seguiremos conectando con eles a ratiños e ao final pois teremos resultado tanto por mesa como en total. Pero temos 3 convidados maravillosos e os 3 viñeron votar hoxe pola mañá. Nos agradecémosvolo moito porque a verdade é que pois é unha iniciativa así un pouco extraña, pero creo que tuvo bastante éxito. Eu teño a sensación polo reportaxe que vimos que había como unha opinión un pouco transversal. Non sei que opinades vos los 3, que é un certo desencanto na maioría da xente, non? Independentemente de a quen votara, pero un certo desencanto coa política municipal. Non sei se vos percibides iso tamén cando vades pola rúa como ourensáns que sodes e a que credes que se debe, non? Esta sensación de que a xente non o ten demasiado claro, que non sabe moi ben a que recurrir. Empezo por ti, Noelia, e abrimos debate. Bueno, o desencanto o dixo xente aí, falou de que había no Concello xe unha ditadura, falou de que había no Concello un mal funcionamento, de que era caótico. A propia cuestión de escoitar a os cidadáns da rúa. Eu creo que esa é a imaxen que se está trasladando nestes momentos dende o Concello de Ourense, a pesar de que reitero que o alcalde sigue defendendo o contrario, non? O mellor que hai para pulsar a cidadanía é o que fixestes vos hoxe. Nos o facemos todos os días dende o grupo do Partido Popular, que é escoitar aos cidadáns, e iso é o que está en todas as rúas desta cidade, ese descontento e ese descontrol. Que seria, non é? Eu da que ia a votar merquei unhas cousas en Amodo, que se non sabedes onde está enfrente da igrexa de Santa Eufemia. E son unhas rapaces fantásticas que saliron antes aí. Santo Domingo. Non, a igrexa é Santa Eufemia. Santa Eufemia, a que está na praza. Perdón, o meu descoñecemento sobre igrexas. Do centro. Santa Eufemia do centro, sí, pero é Santo Domingo. Bueno, pois na rúa Santo Domingo o pasar a Hacienda, xa está. Entón, teño un regaliño. Por Facenda ubicámonos todos, non?
Regalos para o que? Regalos para a xentiña que está aquí. Jo, María, moitas grazas. A vos, abre, home, abre. Pero agora, a ver, rápido, veña, vamos a abrir. Bueno, senón non. No, por Dios, faltaría máis. Queda que íamos a votar. Mira, este tes de que dar a Luís da miña parte. As 7 familias galegas, unha baralla de cartas aquí maravillosa, con iconografía galega. Oye, podemos botar unha partida de tute despois ao rematar o reconto, compañeiros, non? Aproveitamos e votamos aí unha partidiña de tute. Que ademais, estas que ademais que nos trae aquí María, jo, moitas gracias María. Todo está feito por artesáns galegos e sobre todo ourensáns. Sí, todo o que teñen a modo tenda está feito por artesáns galegos e neste caso estas postais de Leandro pois tamén formaban parte do lote de agasallos que a modo tenda pois nos cedeu moi amablemente para a xente que votou hoxe, que toda a xente que vai votar pois tuvo tamén a posibilidade de inscribirse para participar tanto neste sorteo como no de Júpiter Ourense. Igual, a ver, venga. Hai que fomentar o comercio local. Hai que fomentar, ¿no? Iso sempre. E que temos por aquí? E mentres abres eu fago a miña valoración do Tú que fala, a María, xente... séntete. Ai, mira que bonito. Impórtame unha merda a túa opinión. Eso. Efectivamente. Eso. Así me despierto yo todas as mañanas, en general. É que non todas as opiniones son respetables. Eso tamén hai que decirlo. Entonces, bueno, pois... nada, parabéns por a iniciativa, Gracias, de verdad. moitas por os agasallos. É brillante, nada. É brillante, e penso que sí, que o salir á rúa e falar coa xente, entendes un pouco máis. Eu penso tamén que cando a xente escoita eleccións, estamos un pouco todos sempre con Madrid. A xente vaise máis o nacional. Comentaba Iván que Vox sorprende. Claro, nós estamos moi metidos na actualidade municipal, sempre centrados en Ourense, pero a xente cando lle preguntas por política, pues aparece Sánchez, vanse máis a Madrid. As eleccións locais non se poden comparar con ninguna outra elección, nin coas autonómicas, nin coas xerais. Queda un ano e o que di a xente é que temos que traballar, porque hai un desgaste. Hai xente que o quere, hai unha señora que lle fan, pero unha sola. Bueno, logo veremos, igual hai moitos máis igual hai moitos máis, non certo. falaron aos micros, pero bueno, meteron o voto. Percíbese un desgaste do alcalde, ao final goberna, un político máis ten que acusar ese desgaste, e a oposición nos exixen pois que traballemos a prol da cidade. Iau. Bueno, unirme aos parabéns, me parece unha iniciativa sociolóxicamente interesante. A min escoitar as persoas e as súas opinións, aínda que discrepe profundamente, e hai algunhas que me doen moito, é dicir, esa xeralización de todos os políticos son iguais, a min particularmente doeme, non? Eu nunca escoitei a ningún xogador de fútbol que xogase ben o fútbol decir todos somos iguais. Eso decíamos que daban patadas. E aquí me parece tamén igual, todos ese uniformismo me parece que sempre parte dos corruptos, non? E das corruptas. E que despois xente ben intencionada repite esas mensaxes, non? Pero bueno, está claro que porque algo facemos mal, está claro. Pois, bueno, hai comentarios dese estilo, non? E iso tamén nos leva a reflexionar e ver como podemos facer mellor as cousas. Despois, que a política en xeral, a política institucional, estea, eu diría, en Ourense, porque Ourense é paradigmático en eso, eu compadezo moito as que sufrides os plenos que hai en Ourense, pero creo que tamén no Parlamento de Galiza, no Parlamento do Estado, polo que me chega, tamén pois existen comportamentos que non son asumíveis. De feito, algún destos o vimos onte, non? Como a unha reporteira da Sexta, creo que era, pois, bueno, un destos elementos da ultradereita, non? Nunha manifestación da dereita, pois chegou a agredir esa liberdade de comunicación. Bueno, pois eso é o que temos, e se non o correximos, vai ir a máis. Bueno, vou dar un paso a un dos temas que a actualidade nos obriga a comentar hoxe nesta mesa, porque antonte tuvemos pleno no Concello de Ourense, na Corporación, un pleno no que o alcalde pretendía aprobar os orzamentos, que, bueno, pois parece que rematou dunha maneira un pouco extraña. Estaba lendo aquí o titular do Faro de Vigo, da compañera María José Álvarez, que titulaba un pleno, abrimos comiñas, de puto colmo, cerramos comiñas, que mostrou as fracturas de PP e DO entre os grupos de oposición en el Concello de Ourense.
La portavoz popular tachó de trilero al alcalde, tenía un piso y aparece en 14, y el alcalde aseguró que son pisos de su familia del siglo XX. Bueno, foi un pleno complexo, non? A xente que o vimos dende fora e ademais rematou cunha situación que quizáis non era o plan inicial, non? Unha moción de confianza que obriga, neste caso, os teus grupos da oposición nun prazo de 30 días a poñerse de acordo para presentar un candidato alternativo a Gonzalo Pérez Jácome, é unha moción de censura, e se isto finalmente non sai adiante, pois estes orzamentos quedarían automáticamente aprobados. Como chegamos a esta situación, Noelia? Tiña que empezar, eu que fui unha protagonista do pleno, Pois empeza ti, María, veña, empeza ti. No, porque podemos interrumpir, con educación e con respeto, eu deixo dale, Noé, perdón. Empeza ti, fixes a protagonista do pleno porque ti non estou acostumada a ser protagonista, entonces empeza ti. Foron 2 plenos. É verdade. Un e logo outro. Todo comezou con que o Concello de Ourense presentou os orzamentos do Concello. Ninguén falou dos orzamentos, nin o goberno, nin a oposición, incluso se nos criticou no pleno por falar dos orzamentos do Concello. É moi importante ter un proxecto para Ourense, non sei por que Gonzalo Pérez Jácome ten que ser sempre o titular. Non o entenderei nunca. Hai xente que ten ideas, que ten proxectos, que quere cambiar esta cidade. Bueno, no pleno temos voz, a pouquichiña voz que nos deixa o alcalde. Hai que aproveitalo para explicar que hai outra maneira de facer as cousas que non é a de Gonzalo Pérez Jácome. Logo, este invento de que había que retiralos, que se os retirábamos e non nos podía aprobar, eso non sei se algún das persoas leu a Lorej, artigo 197 bis. Se os retiráramos, o cal é ridículo porque non había un argumento real para retiralos, el pode presentar unha cuestión de confianza igual, porque a cuestión de confianza é un mecanismo para evitar o bloqueo dunha administración. Entón, ti podes rexeitar o orzamento de maneira expresa ou tácita. De maneira expresa, votando en contra, que foi o que fixemos, ou de maneira tácita, que é impedíndolle ao goberno sequera presentalo. Por lo tanto, o da renuncia xa era... era... Pero, dúbida, si vos votades impedirlle ao goberno presentalo, entendo que Jácome non tería a posibilidade da moción de confianza igual. Bueno, isto é unha opinión que eu teño que non quero afirmar nada sin trabucarme, por iso quero deixalo no aire que vos me corrixades, A marxe da opinión que eu teña, é o artigo 197 bis da Lorej. O rexeitamento pode ser expreso ou tácito. É quen vai interpretar se o alcalde de Ourense pode ou non pode presentar unha cuestión de confianza é o secretario xeral do pleno. Pero digo, se non se votan os orzamentos, te interpretas que podría ser un rexeitamento tácito e que pasa iso, o alcalde podería igualmente pedir moción de confianza. Este é o debate que quere o alcalde. Que estemos enredados entre nós. Ahora hai unha fractura do PSOE co Bloque Nacionalista Galego, ahora son amiguísimos, como diría Luís Seara, o do PP, o Bloque nese pleno. Non era amor, era solo sexo. Non, é o que quere poñernos a todos enfangados en vez de falar de que os orzamentos que presentan non responden aos intereses desta cidade. Se solamente se endebe das contratos menores é unha maneira de chegar ata as eleccións. Entón dicen, no, pero como o PSOE non o retirou, entonces, pois ahora xa vos vades a aprobar inicialmente. Ben, podemos volver a presentar enmendas, podemos presentar un contencioso, podemos, aínda hai unha aprobación definitiva, e podemos poñernos de acordo e votalo. Bueno, Noelia. Eu aquí quería, pois, aclarar dúas cuestións, non? A primeira é que os orzamentos do Concello de Ourense non teñen informe da intervención municipal, que a mí é un informe obligatorio e me parece pois unha cuestión de bastante relevancia como para que poidan xa, como para que vayan a súa aprobación inicial. Coincido con María nunha cousa, que Jácome disfruta vendo enfrentados á oposición, pero que onte puxo isto en riba da mesa e lle puxo en bandexa a Jácome, para min foi o Partido Socialista de Galicia. E unha terceira, bueno, de Ourense, de Galicia, sí. A veces se me vai a Galicia porque tamén son... El ave llegou a Ourense, pero non a Galicia. O Partido Socialista de Ourense, bueno, mandado polo Partido Socialista de Galicia e polo Partido Socialista Nacional, porque o que fixestes onte o veu a dar a aprobación Pachi López, eu o vin. Sí, hombre, pues entonces, que fixemos un podcast. Poñerlo en bandexa a... Coincidiu, Bueno, María, poñerlo en bandexa a Jácome o Benres ten a aprobación de Besteiro a nivel de Galicia e tamén a aprobación de Sánchez a nivel nacional. E la dixo unhas cousas rarísimas, Pero, de verdade, esta maneira de hilvanar as cousas é fina, fina, porque teño unha terceira cuestión, non?
E logo volvemos ao informe. E falaba, A ver como fai un chegamos a momento, Pedro Sánchez. fai un momento Estamos, unha concelleira, estamos. pero se Iago, tú acabas de falar da ultradereita, por favor, como Pedro- non falamos Bueno, de Pedro Sánchez, pero tú Pedro- acabas de Podes pedir a En- palabra por alusión, en- son perfectamente conscientes. En la, depende se en la charán, primeira porque vuelta, a xa non che veces non fixeron falta entendo máis, nada. pero bueno, unha terceira cuestión, non? Falaba María de poñerse de acordo, decía outra compañeira de María ahora aí, nunha das entrevistas Alba. que lle fixestes, bueno, eu non quero nomear a ninguén que non este aquí, decía que había outra oportunidade para sacar a Jácome, non? Eu creo que a coherencia non se mide nos discursos. A coherencia se mide cando un toma decisións e cando un vota. E xa e vasme a perdonar, Iago, porque non é nada persoal, Xa empezas. pero que Mal é moi andamos. difícil chegar a acordo e que lle están intentando vender tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego un conto aos cidadáns, cando aquí hoxe non hai un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Non me meto con quen vienes, que yo estoy encantada de que vengas. Pero si estamos hablando de arreglar esta ciudad, si estamos hablando de que pueda haber una alternativa, no es muy normal, coincidirás conmigo, que sigo en galego, ese bilingüismo cordial do que fala Alfonso Rueda, coincidirás conmigo en que non é moi normal que un concejal do Bloque Nacionalista Galego non este nesta mesa explicando as súas decisións, por que fan as cousas dun determinado xeito ou non o fan. Entonces, querer venderlle aos cidadáns que hai posibilidade de chegar a acordo cando alguén xa non comparece por segunda vez, e se non se queres despois te explico, pois me parece complicado, Mira, non? en primeiro lugar, para corrixir calquera erro, non? É dicir, a min, persoalmente, alguén, non vou decir quen, chamoume para Pero, participar. perdona, Perdón un no, momentiño. pero eu non me imos metí, entrar neste debate. non me Perdón un metí con momentiño, que pero- viñeras ti, No, que me no, parece no. ben, pero digo que se Grazas- estamos falando de arranxar Ourense, o lógico sería que persoalmente estuviera moi un concelleiro agradecido, do Blénega. E creo que no nome E eu do bloque encantada se de que pareza estés. ben quen ven os sitios no nome do bloque. É dicir, a túa satisfacción persoal tamén é a nosa. En todo caso, si temos unha chamada persoal, convidarnos a participar neste acto, eu persoalmente encantado de colaborar con calquera medio de comunicación, non o Bloque Nacionalista Galego. Iago Tavares, que é do Bloque Nacionalista Galego. Entendes? Si fora unha intervención o grupo municipal, seguramente do grupo municipal, ou en todo caso, como nós somos unha organización seria e colectiva, calquera persoa pode representar o Bloque Nacionalista Galego. En todo caso, me alegro que te pareza ben a representación que o Bloque ten aquí. Bueno, pues, si fora outra, me gustaría que te parecese Perdón, igual que de dentro ben. solo un segundiño, que a noso que nos gustaría, e de verdade, que me vou empeñar en que antes de que cheguen as eleccións municipais isto se poida producir, é ter un debate neste estudio que nos últimos 3 anos fomos incapaces con concelleiros das 4 forzas representadas no Concello. Conta co PSOE. E ata agora, aquí estuvo xente, por aquí pasou xente do Bloque, concelleiros, pasaron os portavoces dos distintos grupos municipais, pasou xente do PP, xente do PSOE, pero a democracia ourensana quizáis é o que máis nos está costando, pois que accedan a participar e a debatir como vos abertamente o facedes. Os voceiros non, No, aquí non estuveron todos os voceiros dos grupos. Bueno, creo que hai unha entrevista que lle fixo antes de comezar o ano o compañeiro Iván Iglesias, tanto a Luís, como neste caso a Natalia, como a Ana Méndez, que pasaron por ese estudio. Estuvieron moi guai Pero tamén. non quero que entremos nun metadebate sobre... Despois de justificar a miña presenza, que ben me costa, porque a parte da UDO son deportivista e neste momento estamos nun evento interesante e gañando 0-2, eu creo que o Depor será de primeira, non? Pero volverá a ser de primeira. Bueno, en todo caso, eu do pleno si vin o final e pareceme unha cousa habitual e bastante triste, non? Eu creo que en eso sí o primeiro que lamento que as diferentes organizacións políticas dende hai moito tempo non se puxeran de acordo en por couto a determinados comportamentos antidemocráticos, non? Que tamén estamos padecendo no Parlamento de Galiza, por certo. É dicir, o respeto ás institucións, o respeto ás persoas que estamos aí, a acción de control, o control da acción de goberno, mellor dito, creo que é esencial e creo que non se respeta no Parlamento de Galiza, onde o presidente non pode falar cando lle apeteza, e moito menos no Concello de Ourense. Eu creo que dende hai anos, cando foi unha falta de respeto, a primeira que eu teño constancia, unha concelleira do Partido Popular, eu creo que toda a corporación se tiña que ter levantado e non se poden consentir ese tipo de actitudes. Despois, en relación co que decía María, eu o que non entendo si era absolutamente innecesario, aparte de que é unha interpretación técnica, porque tamén podemos estar falando duns orzamentos nulos ou mesmo dun acto inexistente. Por tanto, non entendo por que votades a favor. É dicir, Nós en ningún momento votamos a favor.
Bueno, Precisamente, da en un admisión e da discusión. No, isto é unha película moi ben irbanada. Ben, correcto. Despois, en fin... Perdón, vamos a aclarar isto, porque penso que pode haber moita xente que non entenda como funcionan, digamos, os procedementos administrativos internos nun pleno, como se ten que producir o debate de orzamentos. Entón, creo que hai unha cousa que quizáis, coa vosa axuda, coa axuda de vos tres, que poidamos aclarar. Quero dicir, había que votar efectivamente que os orzamentos pasasen a debate... Que non era unha cuestión de procedimento administrativo. No, era unha cuestión de que íamos a unha cuestión de confianza e hai quen non se atreve a ir a unha cuestión de confianza por medo, punto. Pero por eso non era unha cuestión administrativa, só que ahora se están empregando que se tiña informe de intervención e hilvanes administrativos que non son tal. A miña dúbida é moi breve. Efectivamente, como dicía Noelia, non había informe de intervención. A miña dúbida é moi breve. Si vos non queredes admitir, digamos, os orzamentos a debate no pleno, esa negativa pode interpretarse, como ti dicías, María, en base a Lorec, como unha negativa tácita a debatir os orzamentos e, polo tanto, habilitar o alcalde a someterse a unha moción de confianza. Esa é a miña dúbida. Por supuesto. Porque entonces, claro, é dicir, ata que punto a responsabilidade do PSOE en que agora estamos neste plazo de 30 días para acordar unha alternativa ou non, en función de eso. Mira, eu polo que entendín, me parece que existiría a dúbida e que podría ser resolta técnicamente por tal. Paco Cacharro. Ben, pois o que está claro é que o PSOE despexou calquer tipo de dúbida. Eso que podía existir unha dúbida polo voto a favor a que se debatesen do PSOE, xa non existe dúbida e interpretación técnica de ningún tipo. É que non, pois eu che vou a corrixir un momento a Iago, se mo permites. Eu creo que o PSOE o que fixo onte non foi despexar ningunha dúbida, ao contrario, o que fixo foi sembrar máis dúbidas e ao final acabaremos sabendo pois durante este mes ou durante os próximos meses cal foi a razón pola que deixaron que avanzasen unhos orzamentos sen un informe da intervención, e que a mí iso me parece gravísimo, porque ao final... pero que tes votado modificacións de créditos sen informe de intervención? No, sin informe de intervención non. Hombre, e se queres, despois imos se queres imos ás modificacións de crédito. A dúbida técnica, entonces, a dúbida técnica que queda innecesario despexar, non a razón porque se toma esa postura. Bueno, por eso que eso tamén supoño que acabaremos sabéndole, supoño que o Partido Socialista pois terá que explicar cal foi esa razón que acordou con Jácome para que o venres tivesen esa actuación. Remata. Sí, por alusións, María, remata. É que non é de verdad. O Partido Socialista foi ao pleno do Concello a expresar, a explicar o seu proxecto, a explicar que hai outra maneira de facer as cousas e a explicar que podemos estar en fronte de Gonzalo Pérez Jácome, que non hai que terlle medo, que o que non quería de ser unha cuestión de confianza para que non se visibilice non sei o que hai que porse en fronte das cousas. Se temos unha oportunidade de votar a Gonzalo Pérez Jácome, usémola. E non podemos empregar parapetos isto de a culpa do PSOE, a culpa do BNG, a culpa do Partido Popular. Cada día nos toca a culpa porque non sei cantas portadas ocupou o PP, bueno, poucas menos que o PSOE porque, bueno, teño máis cartos, cantas portadas ocupou o PP apoiando a Gonzalo Pérez Jácome. Cantas veces? Por que goberna Gonzalo Pérez Jácome? Non estas, nin nas anteriores, de verdad, o que hai que facer é traballar por Ourense, explicarlle a xente, a esa xente que non sabe quen é a oposición, que hai outra maneira diferente de facer as cousas que non é a de Gonzalo Pérez Jácome, que é un dictador e que fai as cousas única e exclusivamente para que teñamos festas. Esta cidade, de verdad, esmorece. E, mentres tanto, os nosos servicios públicos están en precario, os nosos parques están a medio inaugurar ou non, os inaugurará en marzo do ano que ven, e mentres estamos aquí a discutir sobre orzamentos, sobre dúbidas técnicas, sobre tal, el está encantado da vida, encantado, e nós non podemos construir unha alternativa. Por que non estamos falando das nosas propostas de cidade? Que propón o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular, para Ourense? María, breve Noelia, breve Iago. Eso que dixeches de que se verá, o Partido Socialista non chegou a ningún acordo con Gonzalo Pérez Jácome. Verémolo. Pois entonces aínda me parece peor. A ningún acordo con Gonzalo Pérez Jácome porque o Partido Socialista votou en contra dos orzamentos de Gonzalo Pérez Jácome e despois permitiu a aprobación inicial. Eso, a aprobación inicial ainda é dentro dun mes, nin sequera vos non vades presentar ningún candidato porque non sabedes quen é ou. Mira, ningún candidato vai presentar a moción de censura. Noelia, Iago, antes de pasar cos compañeros que siguen aí contando.
Solo dúas cuestións. Gonzalo Pérez Jácome goberna nestes momentos porque foi a candidatura que obtivo o maior número de votos Eso nesta é certo. cidade. O sea, Blanco e Meridiano. Segundo, o que fixo o Partido Socialista o venres, repito, foi darlle para diante a uns presupostos sin informe da intervención e provocar darlle oxígeno a Gonzalo Pérez Jácome. Yo deu unha vez, se recordades, houve unha encuesta de sondaxe fai 2 anos, o Partido Socialista baixaba, el Partido Socialista intenta crear la idea en la ciudadanía de la moción de censura. O Partido Socialista non é que este nos mellores momentos nin a nivel nacional nin a nivel autonómico, só fai falta ver os datos nestes momentos, tampouco a nivel municipal, o víamos hoxe nunha encuesta, veremos o que sale agora, pero víamos tamén a encuesta de sondaxe, entonces decide montar outra áurea alrededor para desviar la atención, e lo único que ha conseguido es darle oxígeno a Gonzalo Pérez Jácome. Iago Breve. Bueno, sí, efectivamente. Pero Bueno, vamos si levamos moito tempo falando desto, incluso con as explicacións, non, pondo a venda antes da ferida por parte de María, bueno, eu creo que por algo que non necesita máis explicacións. Despois, segundo, o Bloque levamos expondo proxectos no pleno e fora do pleno para esta cidade de Ourense, un modelo de cidade dende hai moito tempo. Creo que o último foi a semana pasada en relación coa zona do Couto. E despois hai unha cousa que sí discrepo. Gonzalo Pérez Jácome, non? Por eso o da cuestión de confianza a mí me parece marear a perdiz. Non sei se antes se negociou con algunha persoa do Bloque Nacionalista Galego, si ou non, a resposta é bastante sinxela, e despois non sei si María tedes constancia no PSOE que o Partido Popular rachara seu pacto escrito con Democracia Ourensana, porque Jácome goberna esta cidade non só que efectivamente ten 10 escanos, sino porque ten un pacto escrito con o Partido Popular. Pero ahora teñense que separar E aún que encima estamos é ao ano das un pacto eleccións. escrito sin proxecto ningún para Ourense. É un pacto non de investidura, non? Como temos no seu momento o Bloque, sino é un pacto de legislatura para ti deixame gobernar aquí e eu deixoche gobernar en outro sitio, na Deputación. No. Sin máis. Eso é o pacto que non me consta que se rachara. Perdón, foi un pacto de investidura. Bueno. Vos investistes Léelo co con mesmo calma, pacto porque hai que asinar, a Pedro hai que Sánchez. saber ben Non o sei que por se que asina. un pacto de investidura se pode facer se o fai o BNG e non se pode facer cando fai o Partido Popular. Foi un pacto de investidura. Nós non É moi formamos importante, goberno dillo a con Gavilanes, Gonzalo Pérez que mide ben o Jácome. que asina. Porque o mellor Vos resulta que asinou un documento e non o leu antes. con 2 pactos investistes presidente a Pedro Sánchez 2 veces. Con 21 puntos. Con 20, que non vos cumpliu ningún, pero aí seguís Bueno, non é dándole certo. la mano. Imos seguir Pero falando de mentira. pactos agora, de posibles mocións de censura, de intentos de moción de censura pasados, pero antes seguían aí os compañeros Diego Freire e Alfonso Cid contando votos e temos aquí na mesa agora a Iván Iglesias, director do UQ. Compañeiro, temos xa resultados da primeira mesa? Temos xa resultados da primeira mesa da Ponte, son curiosos, creo que podemos asumir que o resultado da enquisa do que van ter unha pequena sobrerepresentación para a esquerda, pero ainda así eu creo que podemos sacar conclusións interesantes. Primeiro de todo, antes do reparto por partidos, é o voto en branco que, por exemplo, saca tantos votos como o propio Partido Popular. Hai moita xente que decidiu non apostar por ningún partido. Nulos hai 3, son testimoniais, podemos decir así. Empezamos por DO. DO ten 19 votos, bueno, votaron en total 165 persoas. 165 persoas votaron na Ponte. Nesta Moi mesa ben. da Ponte. 19 votaron por Democracia Ourensana, son un 11,73%. O PP tivo 27 votos, que son 16,67%. O PSOE 26, 16,05%. O BNG 31, 19,14%. Vox 11 votos, 6,79%. E a candidatura de esquerdas, unha interrogación como logotipo, e un asterisco que di que non hai nada definido, ten 21 votos, 12,96%. E a esquerda, que podemos agrupar ali o PSOE, o BNG e a candidatura de esquerdas probable, pois sería terían un 45% de voto en conxunto. DO, PP e Vox terían un 35%. Por agrupar, DO é difícil tamén a veces de clasificar o seu votante. No, é de dereitas. Bueno, falaba do votante. Falo do votante, non falo sí, do partido. Creo que o votante é máis diverso do que pensamos. Xa o falamos moitas veces aquí. Pero por facer 2 bloques, non? Esa sería o reparto. Está claro que ainda son resultados que temos que ver os demais meses para ver si se axusta a realidade, o
que poden dicir outras enquisas, pero polo de agora na Mesa da Ponte temos estes resultados. Bueno, unha mostra que non está nada mal, a verdade, para ser un experimento pero sorpréndeme, non sei a vos se vos sorprende algún dato, que a mí en particular sorpréndeme a cantidade de votos en branco. Eu que estiven tamén na mesa do Couto cos compañeiros, moita da xente coa que falábamos precisamente cando dicíamos de que era enquisa e o que pretendíamos facer, pois dicían, non quero votar a ningún, eu non votar a ningún porque cando mire que vostede ten a opción de votar en branco na papeleta, entón sí, non? Entón sí que notamos como unha certa inconformidade ou desconformidade por parte da xente coas forzas políticas que están representadas no Concello. Non sei, Iván, se vos tamén no centro percibistes eso mesmo. Completamente. Primeiro, a xente agradece primeiro que non se lle enfoque cunha cámara directamente cando vai votar, e cando dice, non, se non quere vostede non lle gravamos. Isto é anónimo. E a partir de aí xa baixa un pouco esa incomodidade, e como dices tú, hai a opción de votar en branco, moitos deles decían que era unha opción de todos á merda, e non hai, porque todos son iguais. Hai algunha que despois xa escolleu partido, porque nós tamén lle dicíamos, sabemos que queda un ano, sabemos que as candidaturas non están definidas, porque moita xente preguntaba polas candidaturas, e tamén interesante sabelo, pero dicíamos, se fora hoxe, se hoxe foran as eleccións destas candidaturas, por cal te decantas? E entón, pois aí iban escollendo, pero sí que non sei, a min, por exemplo, o porcentaxe desa candidatura de esquerdas que non existe, que non se sabe nada, nin sequera... O mellor nin existe. O mellor nin existe esta próxima convocatoria. Dos demais, incluso tamén de Vox, un pouco etéreo, pero Vox presentará a candidatura moi probablemente pola forza que ten o partido hoxe. Pero do BNG, do PSOE, do PP, do DO, podemos imaginar como se poden conformar as candidaturas, pero de candidaturas esquerdas nada. Nada, aínda así, hai un 12%, 13% prácticamente, que se decantan por eles. 19 DO, 27 PP, 26 PSOE, 31 BNG, 11 Vox e 21 candidatos esquerdas e 27 votos en branco. 27 tantos como PP. Primeiras impresións, Iago, María Noelia, estes máis de 20 votos en branco nunha mostra de momento relativamente pequena. Bueno, nos agradecer a participación, louvar esa participación e ser a lista máis votada. Bueno, que nós o que entendemos é que si reflicte unha tendencia, e é que a tendencia pois a alza do bloque, non? En as diferentes eleccións que imos celebrando, pois o bloque vai subindo. Sobre o voto en branco, que eu creo que é significativo, home, aparte de que todo voto en branco, penso que temos que reflexionar as organizacións políticas. E despois tamén hai unha circunstancia de que non hai candidatos, non? Ni candidatas. Entonces, nun proceso electoral municipal donde, bueno, creo que a persoa que encabece unha candidatura ten certa relevancia, bueno, pois o mellor eso agardo como demócrata, non? Pensar que poda influir en que unha persoa pois non se decante todavía por unha opción diferente. En todo caso, como as enquisas nos cando saímos ben, entonces confiamos nelas. No vosso caso, se non me equivoco, corríxeme Iago, creo que Luis manifestou a súa intención de volver ser candidato, que xa manifestou públicamente, refírome. No caso do Partido Popular e do Partido Socialista, pois é certo que moita xente nos preguntaba quen iban ser os candidatos. Pois máis alá de que reflexionedes sobre esta pequena mostra, María, Noelia, para cando poderemos ter unha cabeza visible que a xente poida comezar a identificar coas vosas formacións políticas respectivas e que iso tamén axude a que se vaya definindo moitos deses dúbidas e votos en branco. É algo que se discute moito internamente, non sei se pasa no Partido Popular, que estos procesos orgánicos, porque tanto non sei como funciona no Partido Popular, pero o Partido Socialista ten que pasar un proceso orgánico bastante longo que comeza cando convoca Ferraz, etcétera, etcétera. Hai moitos alcaldes ou, sobre todo, voceiras que están na oposición que queren que estes procesos se fagan antes. Porque, claro, un candidato ou unha candidata, pois se é alcalde ou alcaldesa, xa ten esa visibilidade, pero se é unha persoa nova ou estás na oposición, pois precisas un tempo para construir esa candidatura e para, pois eso, por enriba da mesa os proxectos. No PSOE hai como un clamor para que estes procesos orgánicos sexan antes, pero, bueno, ao final o que decide, o que manda é o Partido Socialista. Eu penso que ata despois do verán non o sei, non teño nin idea porque non teño tanto coñecemento orgánico. Eu teño candidata, a miña candidata para a alcaldía de Ourense está clarísima, é Natalia González Beneitez, non debería de haber outra. Xa temos titular aí, a miña, vamos, conta como aval, o meu voto e todo o que faga falta. Espero que ela, que ainda non expresou a vontade de presentarse a unhas primarias, a exprese, pero ese non eu a animarei. Pero non, o partido ten procesos orgánicos moi estrictos e somos moi demócratas internamente e hai que agardar.
pero bueno, quen sexa fará moi ben. Bueno, pois eu agradecer a confianza das persoas da Ponte que acudiron a votar hoxe a mesa, as do Couto e as que foron a votar a mesa do centro, e que, bueno, pero ahora coñecíamos só as da Ponte. Sí, de momento só as da Ponte, logo faremos o sumatorio das tres mesas. De momento, agradecerlle ás persoas que acudiron a votar a Ponte, que confiaron no Partido Popular. Eu sí que creo que nunhas eleccións municipais é necesario ter saber quen vai ser o candidato ou a candidata, non que non son unhas eleccións como poden ser as nacionais, que entran pola televisión non directamente, e que sí a que a xente valora esa cercanía. Por lo tanto, tamén hai que coller un pouco con pinzas, non? Os resultados que vayan dando as enquisas a día de hoxe dan unha idea, che dan unha foto, non? Marcan tendencias, pero bueno, hai que collela hasta el. Eu non chego a dar ningún titular, O presidente do meu partido en Ourense xa falou outro día, nós imos a ter xa definida a persoa canto antes, neso estamos traballando, e desde logo que vai a ser a persoa que poda liderar un proxecto bo para a cidade de Ourense, que eu creo que se están perdendo moitos tres neste momento, e que de unha vez merece ver a luz. Antes estábamos falando do que ocorreu no pleno de Antón. Si, dime, Iago. Perdón. Era para darche unha primicia, é dicir, nós que estamos en proceso de elaboración das candidaturas, si antes do 25 de xullo temos o mandato do Consello Nacional, é dicir, da dirección do BNG, teremos candidato, creo que grupo, antes do 25 antes de xullo. Antes do 25 de xullo. Por aquí tamén contaba Noelia que pronto, e por aquí falamos de que despois do verán seguramente, pero dependerá dos procesos internos dos partidos. Digo que antes falábamos un pouco do que ocorreu no pleno de Antonte. Agora, dentro de 2 minutiños, un pequeno vídeo que vamos ver antes, vou vos preguntar por todas as oportunidades que puido haber neste mandato, oportunidades ou contextos nos que se puidese dar unha moción de censura, ben sexa porque a unha das partes lle podía interesar ou non, iso xa é cousa de interpretación de cada quen, e vamos a ir ao contexto concreto actual, é dicir, a situación a que nos atopamos hoxe, non tanto discutir sobre o que ocorreu Antronte, sino unha vez neste caso xa están recitados os orzamentos e Pérez Jácome sometido a unha moción de confianza, que é o que pode pasar. Pero antes, isto xa de adianto para que vayades aí rumiando, pero antes o noso compañeiro Martín Sorga fixo un traballo que a verdade que non vemos hoxe a mediodía e é absolutamente magnífico. Hoxe estreamos o piloto dun pequeno formato audiovisual de O que se chama Máis nada, moitas grazas. Non vou contar nada máis porque quero que o vexades vos e botedes unhas pequenas risas. Nada, nunhos minutiños volvemos e seguimos debatindo con Noelia, con María e con Iago. Máis nada, moitas grazas, dentro vídeo. Facer un resumo do panorama galego, do territorio español e do mesmísimo mundo mundial non é un traballo doado, pero imos intentar. Sexan benvidos a... Máis nada, moitas grazas. ¿Es conmigo la conversación, señoría? Hola, buenos días. Hola, mi gente de Instagram. Mal, muy enfadada. Mira, perdona, pero de muy mala hostia. ¿Oíste lo que me dijo? Pues sí. Día 30 mañá, cuando veño a traballar, encontrome con isto. As ventas non axudan moito, pero é que agora a ver, estos 15 días era cando eu podía vender. Está mal porque en este país está mal situado, Iago. Que a xente non pode pasar, coño. Ui, perdón. Perdóname a todos, no acepto. Vou facer como a Lola Flores, pedirlle €1 a cada español ou 5 euros a cada gallego. Ya ver se así, bueno, mira, de verdad, non sei, filla, non sei, eu espero, non sei. Nuestros tejidos están formados por fibras de colágeno y esas fibras están formadas por estructuras de nanofibras. Una célula, de hecho, puede ver a una nanofibra. Si se refiere a los hitos, si quiere me los dice, aquellos que sean de su interés. A mí no me interesa la política. Pero no tenía más relación. Mire, ahí descubrí la palabra ghosting. No sabía lo que significaba, me lo dijo ella. This is the worst. Porque fue efectivamente así, una ruptura muy brusca, pero tampoco fue, al menos por mi parte, de ningún malestar, simplemente porque no era, la relación no podía permanecer. No podía permanecer. Yo creo que lo interesante de la ciencia
lo interesante de la física es que es una forma nueva y original de intentar entender el mundo. Creo que el método experimental, que en física es importante, es algo muy distinto del método de la revelación o del método de la meditación o cosas así. Por suposto que hai retos e rematos señor presidente. A remuda xeracional, que o galego siga sendo unha lingua viva, que a queira falar a xente nova. Me cago en la cola viene de Galicia, porque cona significa coño en español, y me lo ha pegado un amigo mío, que es de Galicia, evidentemente. Pero non lla fagan odiosa con estes plantexamentos que están facendo, señora Pontón. Que o galego chegue ás redes sociais. Carmiña! Abra a porta! Os novos usos, que o galego chegue aos novos galegos que veñen de fora, que non coñecen a nosa lingua e teñen que facela súa. O que non se pode ser é o de sempre. Salirse fora é reventalo. ¡Pum! Se non fai eso, señora Pontón, estarán demostrando que o galego... Vostedes din que o galego está en perigo. Non, non. O que está en perigo, se seguimos así e se non se lles para, é a liberdade en Galicia. Tamén a liberdade lingüística. Claro que sí, sin complejos. ¿Por qué no? El orden del día es orden del día para la sesión extraordinaria del Pleno del Concello de Ourense, día 22 de mayo, punto único, sería aprobación inicial del presupuesto general del Concello de Ourense para el ejercicio 2026. Señor Paco Cacharro, cuando quiera. 2000 años más tarde. Lo que vamos a hacer ahora, a continuación, es someter esto a una cuestión de confianza y vamos a convocar un pleno para pedirle su apoyo y pedirle su confianza, lo que se llama someter a una cuestión de confianza el apoyo del alcalde, vinculado a los presupuestos. Que me corrija el señor secretario si estoy diciendo algo mal. Algunos centímetros más tarde. Traemos unos presupuestos que entendemos que son importantes para la ciudad de Ourense y si ustedes no son capaces, no articulan una alternativa, por lo menos no bloqueen estos. Para que despois moitos digan que non se traballa. Les pido la confianza y tienen un mes para ofrecer otra alternativa y en caso contrario pues quedarán aprobados. No teníamos que llegar a esta situación, por no entrar ya más en detalle, y simplemente eso, ya que lo he dicho, con lo del perro del hortelano. Y me gritó un feligrés, ¡me la agarras con la mano! Si ustedes no gobiernan esta ciudad, pues dejen, en este caso a la lista más votada, que la gobernemos y que sacamos adelante unos presupuestos. Son 9 votos a favor de otorgar a confianza e 15 votos en contra, o cual o alcalde pode proclamar o acordo que denegar a confianza e abrir a consecuencia xurídica da apertura do prazo ata o 22 de xuño para a presentación dunha moción de censura constructiva no seu caso. Ben, pois queda aberto o plazo e levántase a sesión. Mais nada, moitas gracias. Máis nada, moitas gracias, é fantástico microformato de David Sorga. Haberá moitos máis, está atento ás nosas redes, ao noso YouTube, e aproveito para dicirle a toda a xente que está agora mesmo no directo, por favor, dadelle like ao vídeo un momentiño, e simplemente dadelle like, non vos cobran, suscribidevos ao que, compartide este directo, porque iso é o que nos axuda despois tamén de non ter tantos directos nos últimos meses a que YouTube nos posicione e a temos cada vez máis público. Antes deste pequeno vídeo traía un debate a mesa máis alado que pasou fai 2 días, que eu creo que redundar demasiado sobre a discusións do pleno tampouco nos permite avanzar, non? O que queda claro, non hai dúbida, que estamos agora nun contexto, escoitábamos aí a Pérez Jácome, no que a oposición, as persoas da corporación teñen 30 días que non forman parte do goberno para poñer arriba da mesa unha potencial alternativa e no caso de que isto non sexa posible ou de que esa alternativa non saia coa maioría de votos na corporación, pois automáticamente quedarían aprobados os orzamentos presentados por Gonzalo Pérez Jácome. Entonces, lanzo unha pregunta para os tres, que interveña primeiro quen queira, ou ustés, sin pisarvos, que hai que facer agora? É posible un novo intento de desaloxar a Jácome da alcaldía a un ano das próximas eleccións? É viable? E a quen favorece isto? Non? Deixar preguntas aí abertas. Non sei quen quere comezar. Ahora nadie. Pois non, empezo eu, non? Reitero, cando ti presentas algo xerando na xente a expectativa de poder votar a Jácome, pero tes claro que non tes os votos para telo, e tes claro que hai un partido que non se suma a outro partido para poder conseguir eses votos, o único que estás a facer é dar oxígeno a Jácome. E me volvo, se che parece, porque falábamos antes de que houve un primeiro intento. Para mí non foi un primeiro intento, foi unha primeira farsa, non? E agora alguén lle interesa, polo motivo que, repito, terá que explicar
que nos haya habernos situado nunha segunda farsa. Xa comentei, cando se planteou ese intento de moción de censura, os partidos da esquerda non sumaban. Foron os portavoces a esas reunións do Partido Popular naquel momento. O portavoz do Partido Socialista e o portavoz do Bloque Nacionalista Galego non asistiu. É que é un pouco rocambolesco todo o que lle estamos... A mí non me extraña que a xente este hastiada, porque é un pouco rocambolesco todo o que estamos facendo aos cidadáns. O sea, nos mandaron a unha persoa a negociar, María estaba ali comigo, de Barbadás, cos concelleiros do Concello de Ourense. O sea, non había ningunha intención a ir adiante con ese tema. Eu che podo decir que nesa primeira vez éramos 4 mulleres, había un documento sobre o que traballar, e nos o que puxemos encima da mesa foi, pois, hai que sacar adiante estas cousas. Ourense necesita un plan xeral de urbanismo, Ourense necesita un servizo, o sea, que se adxudique ao servizo de limpeza, porque que a cidade non pode estar máis sucia. Ourense necesita adxudicar os autobuses urbanos. Non era ningunha cuestión ideolóxica, eran cousas que se podían sacar adiante. E nos, o que dixemos foi de sacalo adiante e que sacalo cos votos de todos os concelleiros da oposición. Ali chegou un partido que foi o Bloque Nacionalista Galego, colleu un bolígrafo, isto é literal o que estoy contando, echou unha firma e dixo, aí tenéis la firma. Pasó así. Pasó así porque yo lo he vivido. Entonces, yo lo que no voy a permitir, o sea, desde luego que yo no voy a engañar más a los ciudadanos. Digo eu, non vou a participar, non, Iago, non vou a participar deste engaño aos cidadáns, porque vivín o primeiro. Entonces, o Bloque Nacionalista Galego non sei o que vai a facer o meu partido, me refiro. Estou dicindo que o Bloque Nacionalista Galego leva 3 anos, queda un, xogando ao avestruz. Xogando ao avestruz, perdón, remato xa. Xogando ao avestruz. Mira, hoxe que vimos de Veraudo, podería poñer un exemplo perfecto. En vez de sair ao campo a dalo todo e a tomar decisións, prefiren berrarlle o árbitro desde as gradas. Esa é a actitude do Bloque Nacionalista Galego durante estes 4 anos. Si, solo se mantiveron nunha cousa. Solo se mantiveron que ia rematar era certo ou era unha falsa promesa electoral. Non a Jácome, e con non a Jácome tamén perxudicaron proxectos para a cidade. Home, o Bloque Nacionalista Galego leva 3 anos votando en contra de pagarlle os proveedores nesta cidade. Sí, vamos ver. En primer lugar, eu creo que tedes que facer unha reflexión, Noelia. Eso me parece unha falla de respeto, decirlle as organizacións políticas serias quen ten que ir a gobernar, a negociar no seu nome. Eu a verdade é que nin profesionalmente, nin institucionalmente, a nadie lle digo quen ten, mira, vamos a sentarnos a negociar, pero ten que vir menganito. Non, foi un concellero, quero recordar, e o responsable da organización comarcal, que eso para nós, organización democrática, significa moito. Entonces, me parece unha falla de respeto, e estades nunha deriva de o Bloque non obedes nos actos. A mí me pasou, non sei quen, porque non fostes a non sei que acto. Joder, e estaba eu, e din llamado a esa persoa que estaba negando a nosa presencia. Mira, eso é delirante. E despois, segundo, me parece ben, como declaración de principios, o que dixeches, non vou enganar máis. No, perdona. Bueno, vale. Non tergiverses mis palabras. Reitero que non vou a participar da vosa farsa. Particularmente sí que sacudiu, expresou a vontade de, bueno, se hai moción de censura vos poñedes de acordo nesos termos, aí está a sinatura. Pero, mira, voulle ler, porque antes estaba mirando, porque me gusta ser preciso. O voso pacto é de legislatura co Democracia Ourensana. Para lograrlo, ambos partidos comprométense de cara a esta legislatura a deixar gobernar a forza máis votada. Entonces, de que falas de paripés? E de que falas de marear a cidadanía? Tedes un pacto con Democracia Ourensana. E ata día de hoxe, ese pacto non foi rachado. Entonces, todo o demais é facer paripés e tomar o pelo a xente, que sí, efectivamente, as veciñas e veciños de Ourense somos as presudicadas por o voso pacto, que non foi un pacto máis que de cadeiras. Eu goberno na Deputación e ti gobernas no Concello de Ourense. Non hai proxectos. Se está perdendo, porque tampouco hai xestión, se están perdendo fondos europeos, fondos estatais, de todo. É dicir, esas son as consecuencias do voso pacto. E, efectivamente, me parece ben que non enganedes máis a cidadanía e tampouco que medes o pelo.
Sede coherentes. Mira. Bueno, e que seguide gobernando na Deputación e seguide apoiando a democracia orensana. Bueno, pois agardemos que dentro dun ano muden as cousas. Eu o agardo. Sobre todo como orensán, O tema da Deputación é moi vanido cando non hai argumentos. Reitero, aquí. o Bloque Nacionalista Galego leva coa política do avestruz 3 anos, ningunha decisión. Votou en contra de darlle medios á Policía Local, de darlle medios aos bombeiros, de mellorar o transporte público, dos proveedores, das empresas que habían prestado servizos ao Concello de Ourense que estaban sin pagar. Eso todo son as decisións do Bloque, querendo afogar a Jácome e estaban afogando a cidadanía. E reitero, o Partido Popular ten un pacto de investidura, deixar gobernar a lista máis votada. O mesmo que vos tides comprométese de cara a esta legislatura. O mesmo que vos fixestes en Madrid. Que pasa? Que o Bloque solo lle vale cando el pode facer moción de censura, cando el pode firmar un pacto de investidura. O do que fagan os demais, eso leva peor. Eso ten un nome, María, porque temos xa os resultados da mesa 2, entón vamos dar aquí a palabra a María e enseguida conectamos cos compañeros. Eu estou de acordo cos dous. O Partido Popular axuda e apoia no goberno a Gonzalo Pérez Jácome. Os cidadáns de Ourense. A que cobren. E a Gonzalo Pérez Jácome e a presidencia da de Diputación. Bueno, todos facen 10 de 27. Bueno, e o Bloque Nacionalista Galego é certo que no Concello de Ourense o non e a comodidade de estar instalado sempre non é algo moi característico. Dis que Ourense perde fondos europeos, se fose por o voto do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ourense. Perdíamos todo. Na Praza de Abastos foi culpa do Bloque Nacionalista Galego. Iago, o termalismo foi culpa do Bloque Nacionalista Galego. Prefiren seguir berrándolle ao árbitro antes que salir a xogar ao campo. Pero con isto da moción da censura, cada un ten unha organización política seria, cada un ten uns principios ideolóxicos, debería de ser un enemigo común, que é Gonzalo Pérez Jácome. Nós faríamos un mellor traballo pola cidade de Ourense e beneficiaríamos aos veciños e ás veciñas, e se fósemos quen de por riba dos intereses dos nosos partidos políticos, os intereses da cidade, o mellor podíamos chegar a un acordo de mínimos que eu penso que puxéronse moitas vendas antes desta herida porque ninguén quere chegar a ese acordo a un ano das eleccións porque hai moito medo. Imos volver agora á posibilidade dese acordo de mínimos, pero en calquera caso xa temos resultados da mesa da zona número 2, a mesa do Couto, así que conectamos cos compañeiros Iván Iglesias, Diego Freire, Alfonso Cid, que están aí na mesa de reconto. Como vai o reconto, compañeiros? Pois agora mesmo o reconto está, digamos que rematado. Xa temos as dúas... Vamos decir... Veña. Si temos as dúas últimas, mesa 2 do Couto e mesa 3 da Modo Tenda, o caso que ainda non fixemos a traslación deses votos perdón, que se nos precipitan os auriculares aos edís correspondentes. Vamos trasladar a mesa 2 o resultado. Imos aló. Falamos da do Couto, esa que presidiches tú, Iván. 130 votantes. DO sacou 12 votos, 9,23%. O PP 29, 22,31% dos votos. O PSOE 26, o 20% xustiño dos votos. O BNG 30, 23,08% dos votos. Vox 5, 3,85% dos votos. E a candidatura de esquerdas 12 votos, que son o 9,23%. Non hai votos nulos, e neste caso o voto en branco supón en torno a un 12% dos votos e son 16 deses 130 que se emitiron por na mesa do Couto, iba a decir da Ponte, do Couto, esa segunda mesa. Diego, cantos votos en blanco, Alfonso... perdona, dixeches, Iván, os votos en branco no Couto? Sí, 16, un 12% máis ou menos do voto. Vale. Xa temos a seguinte contada, ainda non o vamos dicir, pero na seguinte xa vos direi a mesa 3 e xa veremos en pantalla o resultado das 3 mesas combinado. Ese reparto xa dos 27 dis, según este resultado, que nos servirá para sacar conclusións máis alá do verazo, non que sea do representativo ou non que sexa da cidadanía, pero en todo caso as tendencias tamén se trasladan neste tipo de votacións. Así que veremos o que sae finalmente. Diego.
Ardua tarefa, non? Sí. Con este calufo, además. Pues sí, a verdad que sí, pero foi significativo porque as tres mesas había diferencias sutiles, na última non imos dicir, pero na última vai haber sorpresa. Nos quedamos moi sorprendidos, a verdade, co resultado da última. E creo que tamén hai que ter en conta que os votos en blanco, pois, supoño que serán o importante, que mellor non son votos en blanco de verdade nas vindeiras eleccións, o que pode cambiar un pouco o resultado. Digo eu como... Podemos tomalos como as europeas. Sí. As europeas a xente vota con esa liberdade de decir, bueno, un pouco me dá igual, un pouco non hai restriccións desas circunscripcións electorais de voto útil, entón vou votar o partido que realmente sento. E neste caso o partido que realmente sente moita xente que nos pediu, como decíamos antes, era pois non votar a ningún porque ningún lle convence. Alfonso, tú que opinas? Eu aí aplico unha norma que vótame a min, a ti que máis che dá e a min arreglas na vida, non? Que é o problema para un candidato en Ourense, eu penso que eso triunfaría. Tú triunfaría. Recordo outros tempos tamén, non? Bueno, este é o resultado da mesa 2, xa vos trasladamos e en breve xa facemos o reconto completo, esa traslación aos edís e digo vos o resultado na mesa 3 e resultados totales. Moitas gracias, Iván. Volvemos enseguida con vos. Moitas gracias. Máis de medio cento de persoas neste momento neste directo. Prácticamente durante todo o directo tuvemos máis de 50 persoas. Convido vos aos que todavía estades a que lle deades like a este directo, por favor, que a nos axudadernos moitísimo. Os que non estades suscritos ao que, suscribidesvos porque nestes próximos meses haberá moitísimos contidos, non solamente alrededor da política municipal, pero por suposto que tamén e moitas máis tertulias como este. Así estades atentos aos nosos contidos. Escoitábamos aos compañeiros os resultados da mesa do Couto, de novo unhas tendencias parecidas ás da Ponte, se nos referimos a porcentaxe, unha elevada cifra tamén de votos en branco, pero bueno, tiñamos un debate aberto sobre si nestes 30 días vai haber a posibilidade de poder presentar unha alternativa que necesariamente require do concurso destas tres forzas políticas nesta mesa, necesariamente, non? Quero dicir, é unha cuestión de matemática. Entón, se hai unha posibilidade, ou xa damos, quero dicir, porque ao mellor a xente interesa saber que estes 30 días que non esperen por nada concreto. Quero dicir, que ao mellor tamén é interesante ou vai haber algún tipo de contactos entre as organizacións para falar desa posibilidade. Día miña Alba e día Udo, que gañou hoxe, non? E solamente lle queda un partido para... Sí, a volta en Cuenca. Para... Nunca dejes de soñar. Non sei se os soños nos axudan moito. Hai que intentarlo. Hai posibilidade. Eu estou convencida de que o Bloque Nacionalista Galego vai chamar a segunda forza no Concello de Ourense, que é o Partido Popular, e que se vai a poñer pois eso a súa disposición. Se chegades a un acordo, farei todo o que este na miña mau, que non é moito, para que a miña organización vos dé os nosos 6 votos, sin problema ningún. Bueno, vamos a ter aquí xa o acordo. Iago, faltas ti. A min o que me parece que unha cousa tan seria, porque eu son veciño de Ourense, eu padezo ausencia de servizos, eu padezo a ausencia de proxecto, eu padezo a verdade, a resignación de que falábamos antes das fillas, eu xa dou por sentado de que se isto sigue así, as miñas dúas fillas non terán capacidade de poder vivir aquí, non? Entonces toda esa frivolidade de, bueno, pois sí, a segunda forza, vamos a ver, Noelia, vos fixestes alcalde este señor sendo a terceira forza, entonces non me fales, vos tedes un pacto de goberno con este señor, entonces, sí, eu soñaría e seguirei soñando, pero a realidade é que vivimos un pesadelo, e este pesadelo esencialmente é culpa vosa. Iago, falando de frivolidade, sí, eu tamén cho digo con afecto. Non debo de estar aquí, debía de estar outra persoa calquera. En ningún momento dixen que non tiveras que estar aquí. Reitero, non malinterpretes as miñas palabras. Eu dixen que sería bo que un concejal do Bloque Nacionalista Galego do Concello de Ourense viñera a explicarlle á cidadanía pois por que adopta determinadas situacións. Entonces, que pois tamén os cidadáns se preguntarán cal son as razóns polas que non dan a cara. Noelia, estamos nunha noite electoral que, por certo, o Bloque lle vai bastante ben. Non desvíes, bueno, de todas maneiras, o BNG e o Partido Socialista son vasos comunicantes, María. Se o BNG lle vai un pouquiño millor, non bastante ben, un pouquiño millor, o PSDG vai un pouquiño peor. Entonces, tindes que medir eso aí entre tal. Reitero. Tanto na mesa como na outra non lle foi mal. Como é un tema moi serio, Iago, eu creo que o Partido Popular durante estes 3 anos actuou con moitísima responsabilidade. Tomamos moitísimas decisións en contra de que lle fora ben ao Partido Popular. Nos, coa nosa abstención, permitimos, pois mira, cousas tan malas como, reitero, que se lle pagase ás empresas desta cidade.
o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Entonces, non é a palabra exacta, non chego a permitir, pero sí temos que medir o que decimos, non? E reitero, levades 3 anos xogando a política do avestruz. O Bloque Nacionalista Galego podería ter aportado moitísimo máis a este mandato. Que pasa? Que por perjudicar a Jácome están a perjudicar os cidadáns. Sabes que non é certo. Exactamente eso. Esta xente Eso é exactamente o que levades facendo. E podería poñerte moitísimos exemplos. Hombre, chegastes a votar en contra de incrementar os cartos para a dependencia. Vos levantastes do pleno e vos marchastes. Eso non se lle olvida aos cidadáns. Mira, che vou a falar aquí cerca da ponte, porque aparte foi un tema que eu levei como bandeira, defendín moitísimo nese momento. Se está a construir unha residencia na ponte de maiores e o Bloque Nacionalista Galego estuvo enredando durante meses. É a última residencia que se vai a construir en Galicia. As outras están xa rematadas. Falamos da residencia da ponte, porque aí o mellor... As outras están... O mellor, si falamos da residencia, por certo, pagada con Amancio Ortega, non? Que unha residencia de maiores, e que non tinde salida, e cando non tinde salida... Noelia, 400.000 euros costoulle o Concello de Ourense o voso experimento de marcar esa residencia en un sitio que ese sitio foi expropiado non enredes. E despois, efectivamente, non houbo ningunha expropiación, non houbo ningunha expropiación. Pois eu, pois a mí me parece ben o que está falando. Podes decir que non se deron 400.000 euros a familia Velasco? Eu estouche dicindo que cando se decidiu facer aí por designar que era o camiño real de Cudeiro en vamos, por favor, Iago, por favor. Non enredes. Procura falar do que non saiba. Escoita, non enredes. Estouche dicindo que o Bloque Nacionalista Galego estuvo retrasando que esa residencia pudera empezar a súa obra un ano. E o edificio administrativo de Ourense tamén. E ao final reculou porque lle pediron os veciños ali diante. Noelia, hombre, por favor. Esa foi a actitude durante todo este mandato. Esa é a realidade. Si a actitude, como e agora que estás dicindo neste caso... a demagoxia, e agora se une a demagoxia do por favor, Noelia, pero Partido Socialista. Non debes mentir, máis que nada, eu non minto, porque se hai inferno, nos vamos todos ao inferno. Non, eu non minto. Eu che dixen que estabades facendo unha política do avestruz. Exactamente eso. Eu quero, porque efectivamente o debate sobre a residencia de Amancio Ortega, un debate que podemos ter noutro momento longo e tendido, pero para non entrar nese bucle infinito, pues quería escoitar primeiro tamén rapidamente a María sobre si verdadeiramente vedes que pode existir esa negociación nestes 30 días. Se si vedes viable, honestamente, eu quero pedirvos unha opinión honesta, porque eu creo que moita xente, moita desa desafección que hai coa política ourensá, coa oposición e co goberno tamén moitas veces porque estamos un pouco a velas vir, non? É dicir, non se sabe que é o que vai ocorrer, entón pode que haxa xente agora nesta cidade que non votou a Pérez Jácome, que estea pois mínimamente esperanzada ante a posibilidade dun alternativo de que non acabe o mandato, igual que pode haber xente que pense todo o contrario, que queira que Jácome continúe. Pero en todo caso, pois xa que vos teño aos tres aquí, que ademais sodes os tres ourensáns e por eso estades nesta mesa, porque sodes os tres ourensáns, pois quero preguntarvos si isto é realmente viable ou vai ser un cruce de declaracións nas próximas semanas entre as tres organizacións políticas que ao final non vai a levar a nada e imos acabar con estes orzamentos aprobados, porque temos a sensación de que isto é o que pode ocorrer. Aprobados inicialmente. Inicialmente aprobados. Dalle queda un longo camiño. A min gustaríame pensar que existe unha posibilidade de que sexamos capaces de conformar unha alternativa. É moi difícil, é dificilísimo, é moi complexo porque todos as nosas organizacións políticas teríamos que renunciar a cousas, todos. É un momento moi complicado porque estamos a un ano das eleccións e claramente os partidos políticos xa están posicionados coa súa campaña electoral, hai que separarse de amigos habituais, hai que facer que a túa mensaxe sone máis vehemente, pero Ourense, que non é que tomemos as cousas a broma, é que se ti traballas no Concello de Ourense ou se ti lle faz oposición a Gonzalo Pérez Jácome ou te rís un pouco o tomas non de maneira persoal, senón volves tarumba ali dentro. Entón, bueno, hai que... Eu penso que tomar as cousas un pouco con sentido do humor está ben para poder sobrelevalas. Este é un tema importante, é un tema moi complexo, é difícil que as nosas organizacións se poñan
de acordo que dous partidos políticos como son o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, que son antagónicos en moitas cousas, salvo cando lles interesa, como por exemplo para bloquear a palabra do secretario xeral do Partido Socialista no Parlamento, por exemplo, por citar un exemplo. Claro, porque aquí falar mal os un dos outros poderíamos os tres, pero tamén temos cousas en común, como é que ningún de nós quere que Gonzalo Pérez Jácome sexa o alcalde de Ourense. Espero. Entón, se imos a mínimos, eu penso que é posible. É moi difícil, é moi difícil. Estadísticamente non sou moi fan de a porcentaxe de tal, pero eu penso que poderíamos sentarnos e falalo. É que é complicado calcular as estatísticas, porcentaxes de probabilidade nalgo que depende ao final da vontade das persoas. É que depende da vontade das persoas. Eu penso que se sentaran a falar... A mí me gustaría facer unha precisión, porque con ese conto de que o PP e o BNG negamos a palabra abesteiro. Eu o vi no TikTok, non sei que non falei. Pero non é certo, mira, que lle nega a palabra abesteiro foi a ciudadanía porque só ten 9 deputados. Entonces, agora de ter unhas iniciativas en función, en concreto, de preguntas ao presidente con tan tan menor representación, pois sí, claro, ten limitación e cada trimestre hai que darlle voz ao de Democracia Ourensana, pero non é por eso, é máis, para que estemos informadas. E en contra da miña vontade, o Bloque Nacionalista Galego, cousa que non fixo o PSOE no seu momento, cedeulle un posto na mesa do Parlamento. O posto que ocupa Patricia Iglesias sería do Bloque. E gratuitamente, altruistamente cedémoslle ese posto. Por tanto, ese bloqueo realmente non é certo. E despois, eu cando falaba de frivolizar e tomar a broma, non digo que, porque algún pleno o vexo, e admiro a paciencia que tedes e a que ten tamén Luís, non? De manter a cordura ante as fallas de respeto que me parecen intoleráveis, me parecen xurídicamente, judicialmente, que deberían ser merecentes de intervención. Esos comportamentos debían de estar desterrados, esas faltas de respeto, esos acosos ao PP, ao PSOE e tamén ao Bloque Nacionalista Galego. Eso non é actitude democrática, non é admisible. Eso sí que me parece que tedes que ter sentido de humor e unha paciencia como o Santo Job, non? Pero eu o que me refería é andar falando de unha moción de censura. Pero por que non podemos falar de unha moción de censura? Por aterrarlo antes de conectar co resultado. Eu digo unha cosa. Por que? Porque existe un acordo entre o Partido Popular e a Democracia Ourensana para a legislatura. E se o Partido Popular tivera intención de rachar ese acordo, o tería manifestado. E se o ten, entonces sí poderíamos acreditar en que é posible esa moción de censura ou esa alternativa. En caso contrario, pois me parece que pactas un servanda, non? Nada, 40 segundos, super rápido. Venga, gracias por a forrarme a min ter que explicarlle a María que hai un reglamento, non? No Parlamento de Galicia, e que ás veces hai que confirmar un pouco as noticias, non saber se son certas ou son verdade. Con iso xa uno, porque falou antes, así lle dou a Iago, non? Falaba das faltas de respeto no Parlamento. No Parlamento non hai faltas de respeto. O sea, as faltas de respeto son outras. E o presidente do Parlamento fai unha labor de mesura con todos nós, que vamos, é digno de, non sei o que facerlle, unha boa labor de mesura. E digo todo isto, repito, porque a veces decir as cousas, por moito que se digan, non van a ser verdade. O Partido Popular ten un pacto de investidura, non un pacto de goberno. O Bloque Nacionalista Galego ten un pacto de investidura con Pedro Sánchez. Non entendo por que cando fai o Bloque Nacionalista Galego si vale e cando fai o Partido Popular non. Non entendo ese sectarismo, non o entendo. Non, pacto de investidura. Nós non gobernamos con Gonzalo Pérez Jácome e non tomamos ningunha decisión para beneficiar a Gonzalo Pérez Jácome, e as que tomamos son para beneficiar a cidade de Ourense. Pois vamos a conectar porque, como comentaban antes os compañeiros, xa temos o reconto da terceira mesa rematado. Como? Ah, vale, pero antes de ver, me está comentando aquí o director que antes de ver o resultado sumatorio das tres mesas, primeiro detalladamente como foi a mesa do centro situada en Amodo Tenda e posteriormente a suma dos votos de cada organización política nas tres mesas, fai uns aniños, cando comezábamos con Ouqué, o compañeiro Iván Iglesias fixo un pequeno vídeo para as nosas redes, daquela chamámoslle que foi, explicando iso do que moitos de vós seguramente teredes escoitado falar cando é época electoral, que é a fórmula DONT, hai moita xente
xente que a chama Lei DONT, que é a fórmula que se emprega para, en función dos votos que obtén cada organización política, calcular a distribución de escanos, de concelleiros, neste caso, na corporación. Entonces, para os que non estades moi ubicados sobre como funciona a fórmula DONT, imos escoitar, imos lembrar aquel vídeo de Iván Iglesias, dentro do vídeo. ¡Iván! ¡Ai! Que pasa? Explícanos a Lei DONT. A Lei DONT. Para un momento que teño aquí de relaxo en toda a campaña, non é unha lei, é unha fórmula para calcular a representatividade dos partidos que se presentan ás eleccións, bueno, pois neste caso as xerais pola provincia de Ourense. Casualmente teño aquí unha pizarra, así que vamos facer a proba. Imaginemos que temos unha circunscripción como a Ourensá, pequena, que escolle 4 deputados e deputadas. Vamos facer unha tabliña con 4 columnas, que corresponderían aos 4 deputados que escolle Ourense. 1, 2, 3 e 4. Hai que facer tantas filas como partidos teñan superado o limiar do 3% dos votos para que se lles contabilice e poidan aspirar a ter representación. Neste caso vamos a imaginar que só 3 partidos superaron ese limiar. Estes partidos son Bloque Popular, 65.000 votos, Democracia Socialista, 50.000 e Ouque, que tiveron 38.000 votos. Hai que dividir esta cifra dos votos que tuveron en total na circunscripción polo número de cada unha das columnas. É o mesmo nesta columna. Os demais hai que ilas enchendo. Unha vez feita esta sinxelísima división, temos que escoller de toda a táboa as 4 cifras máis grandes. Os 65.000, 50.000, 32.500, 38.000. Serán os deputados ou deputadas elixidos. Bloque Popular terá 2 deputados pola provincia de Ourense. Democracia Socialista terá un deputado pola provincia de Ourense e o que, pois mira tú, terá un deputado pola provincia de Ourense. Esta fórmula non só se utiliza nestas eleccións, tamén nas eleccións europeas, onde toda España actúa como unha única circunscripción para escoller os 54 eurodeputados que van por España ao Parlamento Europeo. A miúdo dice que a Lei DONT sobrerepresenta as formacións máis votadas, pero tan importante como coñecer como funciona a fórmula DONT é saber que representatividade ten cada provincia no Congreso dos Deputados. Nas eleccións xerais do 10 de novembro de 2019, en Ourense votaron 173.598 persoas. Solo o Partido Popular e Partido Socialista acadaron representación, polo tanto, case 50.000 votos quedaron sen representar. Por iso mesmo, o discurso do voto útil é tan común nas campañas electorais. E veña, que xa bastante fixen que estaba aquí de tranquileo de tarde de mércores fantástica, e xa me viña a molestar. Alá, marchando. Chao. Cago en... Aí estaba Iván Iglesias coa súa maravillosa capacidade pedagóxica para tratar de explicar algo que non é sinxelo de comprender e que cando o visualizas, digamos, na táboa, seguramente os que temos aquí na mesa que estiveron en varias noites electorais xa teñen moi interiorizado como se reparten os escanos, pero bueno, creo que con este vídeo, esta magnífica explicación de Iván, aquel que todavía tuves algunhas dúbidas, pois xa lle quedou claro, senón buscado nas nosas redes que está por aí tamén subido. Agora sí, chegou o momento, estamos rematando a noite de hoxe, vamos a coñecer os resultados da mesa fixa que tiñamos no centro de Ourense en a modo tenda fronte á Igrexa Santo Domingo. Iván Iglesias. Moi boas, pois efectivamente, xa vamos a desgranar todos os resultados en conxunto. Primeiro, como ben dices, esa mesa 3 en a modo. O resultado aquí pois é sorpresivo para unha forza política. É curioso porque tamén é o centro e estuvemos tratando de pescar voto moi diverso, pero bueno, cada un sacará as conclusións que queira cando fagamos xa a representación en Edis ao final. DO tería dos 124 votos emitidos, 124 nesta mesa. Democracia Ourensana tería 10 votos, 8,06%. O Partido Popular tería 21, o 16,94%. O Partido Socialista tería 18, 14,52%. O BNG, 44, cun 35,48%. O Vox tería 6, cun 4,84%. E a candidatura de esquerdas, de novo, sorpresivamente con unha interrogación e sin ningún tipo de definición, 13 votos, cun 10,48%. Voto en branco, 12 votos, en torno a un 10% desta mesa. E vamos xa, que o temos aí preparado abaixo ese reparto de dis para detallalo. O total dos votos, e despois digo se dis. DO tería en todos estes votos, que son 419 votos emitidos no total das tres mesas, DO tería 41 votos, o 25,24%. PP tería 77. Aquí hai un porcentaxe mal feito, vou vos dicir os votos e despois digo os porcentaxes porque non estamos. Imos primeiro cos votos, PP tería 77,
PSOE 70, BNG 105, Vox 22 e candidatura de esquerdas 46. O voto en branco 55 e 3 votos nulos que corresponden á primeira das mesas. Isto en que se traduce? En que se traduciría? Segundo esa fórmula DONT, nos edís do Concello, nos 27 que se escollen nunha circunscripción única que é a delimitación do Concello do municipio de Ourensán. Pois o BNG sería a forza máis votada e tería 9 edís. O PP sería a segunda forza máis votada, con 6 edís. O Partido Socialista tería 5 edís. A candidatura de esquerdas tería 3 edís. Democracia Ourensana tería 3 edís tamén. E Vox tería 1. Esta é a distribución de edís nesta nosa enquisa de rúa. E cada un que sacará aquí as súas conclusións. Non sei se me permites que preguntemos a estes compañeiros. Primeiro vos. Diego. La verdad é que é bastante sorprendente, sobre todo estes últimos datos, porque no resto das outras dúas mesas había unha certa equidade entre as forzas, pero vamos, a maioría do bloque nacionalista galego creo que indica que o mellor moi fiable estas eleccións non foron. Vai ter razón. Agradecemos sempre a honestidade. Eso ni la región en sus mejores sueños. Como decía Olmos nese vídeo que fixemos falando do recurso que fixemos a que o Concello de Ourense non quixera que puxéramos pérgolas pola rúa, falarémolo. Perdón, que non está falando Iván, dime Iván. No, atrás, tranquilo, remata, logo vamos comentar iso tamén, o que tuvemos aí problemiña co Concello. Perfecto, pois nese vídeo que falamos un pouco do problemiña do Concello, pois tamén decía Iván que isto era infocagnia. Infocagnia, eu creo que podemos patentalo, non? Podemos patentalo, efectivamente. Podríamos ser Sigma 2 tamén, que temos a mesma fiabilidade tamén. Alfonso, tú que conclusión sacas dunha enquisa de rúa que evidentemente non sacan os resultados fiables, pero bueno, tú son tendencias e tendo en conta tamén a nosa audiencia que pode ser máis de esquerdas, tamén o PP sigue sendo segunda forza, quero dicir, que chama a atención eses tres concelleiros que lle dá a unha candidatura de esquerdas que nin está formulada sequera, que confirma tamén que eses votos normalmente perdense cando se presentan tres opcións distintas á esquerda do PSOE e do BNG. Entón tamén vai poder reflexionar o electorado de esquerdas e os candidatos ou presuntos candidatos de esquerda de que hai que buscar un rufián por aquí. Precisamos dun rufián, non é fácil. Iván, devolvemos a conexión. Moitas grazas, compañeros. Das falsas eleccións do que? Graciñas polo traballazo que levamos todos hoxe ao longo de todo o día. Evidentemente, somos conscientes do nesgo da nosa audiencia, somos conscientes de que hai unha audiencia mayoritariamente progresista. Ao mesmo tempo tamén queremos chegar a todo tipo de audiencia, porque a nosa intención é que nos escoite e nos vexa pois a cidadanía de Ourense, non? E por iso nos esforzamos. Como dicíamos ao comezo, isto non ten ninguna validez científica, pero si nos dá pois algunhas ideas do que pode estar na rúa. Xa nos gustaría a nós poder ter moitas máis mesas pola cidade, porque ao final hai moitos barrios pola nosa incapacidade, nós somos máis que un grupo pequeno de xente, pois hai moitos barrios pois que ao mellor pois teñen outros digamos, outros intereses e o resultado total tería cambiado. Ojalá poder ter 6, 7 mesas, pero dicía o compañeiro Iván Iglesias, porque a nosa intención inicial era ter 3 pérgolas no exterior, en espazos abertos, en espazos públicos, unha en Bispo Cesario, por riba da Alameda, outra no extremo da Ponte Romana, que está cara ao barrio da Ponte, que tamén é un espazo amplo, e outra no barrio do Couto, na esquina onde está o Joma, Telepizza, para que a xente se ubique. Fixemos unha solicitude con tempo e forma ao Concello, como corresponde, polo rexistro, como tardaba moito en resolverse, pois chamamos a Urbanismo para preguntarlles polo estado do expediente, e xa nos comunicou unha funcionaria o compañeiro Iván, pois que iba a ser denegada, non? Esperamos a que chegase a notificación, a resolución, onde na nosa opinión non se motivaba a denegación. Nós tiñamos
coñecemento de que se conceden permisos e licenzas para ocupación do espazo público a partidos políticos incluso que non teñen representación, como Vox, que a veces están na rúa do paseo, asociacións, empresas, quen considere, e, bueno, pois como somos un poquito frikis, pois recurrimos en reposición porque queremos saber a motivación, non? E quería comentarlo con vos, sobre todo tamén con vos as dúas que estades no Concello, porque unha dos argumentos que tiña a resolución era que unha providencia do alcalde do ano 2024, que entendemos que é unha instrucción interna porque non é pública, ou polo menos nos non a atopamos, aínda que no recurso solicitamos que a incorporen o expediente para poder lela, que lle daba unha instrucción ao funcionariado de urbanismo para que solamente priorizasen digamos, conceder licencia de ocupación de dominio público a actividades promovidas polo Concello, non? Nos consideramos que, visto, porque temos ollos, paseamos pola rúa, vemos xente con carpas, con stands, consideramos que hai unha certa discrecionalidade nesta decisión e por iso solicitamos. Teño a sensación de que se nos concedese ese permiso seríamos moito máis visibles, teríamos unha carpa e posiblemente a participación pois tamén tería sido maior. Ao final ter que entrar nunha tenda, ter que buscarnos camiñando pola rúa, paseando, pois dificultou un pouco todo ese proceso. Pero esperando o resultado dese recurso de reposición, esperemos non ter que ir ao contencioso por isto, a nosa intención é que, como saliu tamén, poder repetilo no futuro, por que non? Así que vou dar paso a vos, se queredes comentar este pequeno detalle, porque creo que algúns xa o coñecíades, outros non, e tamén para que comente despois este resultado, logo compararémolo co resultado da enquisa de sondaxe, que saiu hoxe tamén publicada en La Voz de Galicia, que dá uns resultados completamente diferentes a estos, que se poden achegar quizáis un pouco máis á realidade, e faremos un último comentario. Quen quere comezar? María, veña. Pois, en primeiro lugar, moitísimas felicidades ao Bloque Nacionalista Galego por gañar as eleccións, non? Porque é unha victoria holgadísima. Un ano, cando pase o mesmo, a ver si di o mesmo. Cando pase o mesmo, necesítanos para formar goberno, mira aí. Pero ningún problema, nós somos demócratas e falamos claro. Mira, hai un cambio no Concello de Ourense, ves? Un cambio á esquerda. Tamén os votantes da esquerda son máis participativos neste tipo de formatos. Quizáis non o sei. Aquí desde logo participaron máis. O que a mí me queda claro é que o votante de Democracia Ourensana avergónzanse de ser de Democracia Ourensana. Por algo será. Porque terá... O cada vez hai menos. Ou cada vez hai menos. Esta, a min parece moi interesante e como estudio demoscópico a min váleme e doulle absoluta validez. Así que parabéns ao Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Ofrecémonos a falar de mañá para formar un goberno progresista. Hai que falar de proxectos, que non de persoas. Algún cliché que queiras engadir, María? Sentidiño. Felicitarvos, non vou xo valoraron eles todo, non? Eu felicitarvos pola iniciativa, non? Que máis alá que máis alá dos números que vemos aí que bueno, que Ahora damos os de sondaxe, que os propios interventores das mesas recoñeceron que o mellor igual pois non estaban no camiño correcto, non? Creo que o que se pode poner en valor hoxe que viñemos aquí a falar da cidade, que viñemos aquí a falar de Ourense e de que en algo coincidimos todos e é que no Ourense ten que haber un cambio. O sea, que os ourensanos se merecen moitísimo máis nesta cidade hai moitísimas oportunidades que explotar e que aínda poden vir e que hai que coller outro camiño. Estamos comentando aquí algunha persoa, perdoade, está preguntando, oye, ese reparto que está na pantalla é da urna do Couto? Non, este reparto sería a extrapolación a distribución de escanos que habería se sumamos os votos das nosas 3 mesas, vale? Eso sería, utilizando a fórmula DON, pois como quedaría o Concello se os votos das nosas 3 mesas fosen os únicos votos reais, non? Eso sería o que está na pantalla. María. Non, por unha vez felicitado o gañador por comentar o tema de que Gonzalo Pérez Jacome non deixa utilizar o espacio público. Non sei, como comentaba antes... Quen asinou a resolución foi Fran Lorenzo, que é o concelleiro neste caso. Bueno, o Concello de Ourense impide que persoas, porque non solamente pasoulle a UQ, pasoulle as Xuventudes Socialistas que querían celebrar o Congreso en Ourense e tampouco lles deron permiso, pasoulle a Uxía Morán, a Alfonso, pasoulle a colectivos dominicanos que querían empregar Bueno, pásalle a, curiosamente, ademais de actividades non promocionadas polo Concello de Ourense, a xente progresista e de esquerdas. Entón, nós queremos pensar que non hai unha, o sea, que decir que a base a hora de tomar a decisión non é esa, pero tamén nos costa moito pensar outra alternativa. Eu entendo que un requisito non é levar o carné do Partido Socialista ali, non, coa instancia. Eu penso que este tipo de cousas son perigosísimas que pasen, porque en Ourense pasa moitísimo unha cousa que a mí me molesta profundamente, que para todo tes que pedir un favor. Eu estou segura de que se falas con alguén do Concello
de Democracia Orensana. Mira, queremos facer isto, fazme o favor de darme... Che din que sí. Pois non é o procedemento, a priori. Claro, pero o procedemento é meter unha solicitude por registro. En Ourense X para días todo... antes, non? Cumplen esos determinados requisitos, e se despois xo denegan, pois que esa denegación veña motivada, para que tú podas, eu digo sempre, non, a administración escribe, o sea, non vale o que che digan de palabra, a administración escribe para que ti podas defenderte contra eso que está escrito. Nos algo imos facer con este tema, políticamente falando, porque parécenos, perdona, parécenos gravísimo. Entón, temos previstas varias accións con respecto a esta historia, porque a rúa non é súa. Por non opacar o éxito do BNG na noite de hoxe, non? Parabéns, Iago, parabéns pola victoria nas falsas eleccións. Agradecer a todos os interventores e interventoras apoderadas a súa participación, e, bueno, Audo gañou, o Depor subiu, e o BNG, pois... Sí, xa podemos, bueno, pois parabéns aos deportivistas. E a conta, e a encollisa de sondaxe... Todos os éxitos de Ourense, non, vai en consonancia cos éxitos do Bloque Nacionalista Galego. Quedarvos coa copla. Bueno, pero eu creo que en primer lugar, que me parece, e o dixen ao principio, non, unha cosa interesante escoitar a xente. Aínda que efectivamente podes matizar un pouco pois os de esquerdas ou a xente que pode ser votante do Bloque, ten menos voto cautivo e temos menos medo a expresar o que pensamos, non? Bueno, e iso, pois, sí, efectivamente condiciona. Pero, bueno, eu creo que tamén marca tendencias. Agardo que marquen tendencias. E agardo que dentro dun ano podamos decir que o Depor xoga Europa, o Celta xoga a Champions e o Audo está para a segunda división, non? Oxalá, estas últimas cousas creo que as desexamos todos. Máis en serio, eu creo que sí, que a utilización do espazo público debe de ser democrático. E debe de ser con criterios obxectivos. E ten que haber criterios obxectivos plasmado en unha norma por seguridade xurídica. E eu creo que está ben que organizacións políticas, organizacións sociais podan, e non só determinados comercios ou incluso de fora e tal, pois veñan a ocupar, que moitas veces tamén se marxina a artesanía propia de Galiza, non? En a ocupación desos espazos, pero que sí, que exista certa regulación e certa permisibilidade na utilización para cousas que democráticamente está ben. Bueno, nos pola nosa parte con respecto a isto, antes de ver a enquisa de sondaxe e pechamos cunha última palabra de cada un, vamos a esperar a resolución. Nos o que xamos no recurso era unha motivación axeitada, sobre todo cando hai usos comparáveis do espazo público por outras entidades ou terceiros, digamos, pois entender cal é a diferenza, non? Porque Vox sí ou que non, ou porque me dá igual a Dega sí e ou que non, non? Quer decir que é unha cuestión que porque unhas se aproban e outras non, e aí ten que haber unha motivación que é o que lle exiximos. Pero comentábamos, hai unha enquisa hoxe realizada por profesionais da Demoscopia. Algún día, ao mellor, temos algún profesional da Demoscopia nómina ou que poderá facer eso que lle chaman a cociña, pero vamos a ver os resultados da enquisa de sondaxe de La Voz de Galicia que saían publicados hoxe, domingo, e tamén hai tendencias. Democracia Orensana gañaría as eleccións con un 28,4% dos votos, que se traducen en 8 edís. Lembremos que fai 3 anos, nas últimas eleccións municipais, Democracia Orensana tivo 33,7% dos votos, é dicir, que observamos unha caída de 5 puntos. En DO, segundo a enquisa de sondaxe. En segundo lugar estaría o Partido Popular, moi pretiño en porcentaxe de voto de Democracia Orensana, con un 26,6%, un punto e medio máis dun punto e medio máis que fai 3 anos, onde tuveron o 25%, e traduciríase en 8 edís, un máis dos que ten actualmente. En terceiro lugar, o Partido Socialista de Galicia, que subiría lixeiramente con respecto aos resultados das últimas eleccións municipais, pasaría do 19,3 ao 19,9% e traduciríase igualmente nos 6 edís que actualmente teñen no consistorio. E en cuarto lugar, o Bloque Nacionalista Galego, que tamén subiría case 4 puntos, do 15,7% ao 19,3%, e iso traduciríase tamén no aumento dun edil, que pasarían de 4 a 5. Vox cun 2,3% quedaría fora do consistorio. Esta é a enquisa de sondaxe, unha enquisa cunha mostra moito maior, unha enquisa entendemos con profesionais da Demoscopia que tratan de traducir eses datos, e agora, para pechar o programa de hoxe, pois unha valoración da enquisa de sondaxe e tamén pois unha valoración do resultado final da xornada das falsas eleccións de UK. A mostra menor, a mostra de sondaxe menor que os votos emitidos. Outra cousa é que estea máis diversificada e todo eso, pero bueno, probablemente si eliminamos a cociña
desta, decir, atendemos o voto... Si son 400 entrevistas. Por eso digo, se atendemos o voto directo, probablemente os resultados non serían así, non? De todas maneiras, sí que evidencian unha tendencia, non? E unha tendencia a que Democracia Orensana baixa, non? Parece que con outras enquisas que saíron o que podemos coñecer, a diferencia de outras enquisas, aquí o Partido Popular non baixa, en outras enquisas máis dunha, e creo que incluso internas do propio Partido Popular lle dá unha baixada. O Bloque Nacionalista Galego subimos nas enquisas que eu coñezo apreciablemente máis que esta de sondaxe, incluso, repito, no voto directo desa enquisa serían máis de 5, e, bueno, pois marcan tendencias que agardamos que esa tendencia siga continúe e que dentro dun ano se correspondan máis a enquisa moito máis fiable realizada por Uqué. Noelia. Bueno, pois nada, eu creo que os ourensáns ven ao Partido Popular como unha alternativa de goberno, como unha alternativa real de goberno. Nos queda un ano por diante para seguir falando con eles, para seguir falando dos seus problemas reais, non? Das oportunidades que ten Ourense, tamén das propostas do proxecto de cidade do Partido Popular. Un alcalde desgastado, que vemos que perde apoio, non? De feito é o peor alcalde valorado de toda Galicia, e nós, pois, o que imos a facer é seguir traballando. Eu creo que a xente valorou decisións difíciles que tomou o Partido Popular durante estes 3 anos pensando no ben da ciudadanía, e vamos a seguir traballando. Gracias, Noelia. María, para pechar. Hai partido, isto ainda está moi aberto. Acabamos de ver 2 enquisas completamente distintas, que, si unha tendencia de esquerdas, hai xente que quere salir da casa para votar porque pensan que pode haber unha alternativa ao que temos. Traballar, queda un ano, e o Partido Socialista vai a dar esta batalla. Bueno, os números non son especialmente... Baixa Gonzalo Pérez Jácome, eso está ben, non? Baixa moito, acusa o desgaste, pero bueno, hai unha tendencia progresista, hai unha tendencia de esquerdas, hai partido, temos moitísimo que traballar, hai moito que facer, queda un ano inteiro por diante, e ímolo dalo todo. Bueno, primeiro de nada, quería agradecervos a vos los tres en particular, primeiro lugar, que atenderades a chamada do Uqué, que esteades hoxe aquí. Facía moito tempo que eu non me puña tampouco diante das cámaras do Uqué a moderar unha tertulia, a verdade que mo fixestes moi levadeiro, entón agradezovolo moito. E para pechar este directo, 2 cousas. A primeira, oye, que ainda estás aí, ainda hai medio cento de persoas véndonos, suscríbete a Uqué, dalle like e comparte este vídeo que quedará pendurado no noso YouTube, e tamén sacaremos algúns cortes para as redes nos próximos días. Quero despedirme dos compañeros que están en el estudio 2 de Uqué. Iván Iglesias, Diego Freire e Alfonso Cid. Canso, sou. Un pouco, sí. Por Dios. Estou desexando coller a cama. Non se nota pola cara de mapache. Unha cousiña, falabas de que nos sigan, de que se suscriban, de que nos busquen tamén en redes sociais, se algún non ven en redes sociais, que me parecería raro, pero Uqué_gal. E unha cousiña, aparte de agradecer a Martín Sorga, a Adrián Reis, a Víctor Barbosa, a Eric Dopazo, a Conchi Pérez, a Diego Freire, a Alfonso Cid, a meu pai Meni, as chicas da Modo Tenda, Júpiter Ourense, que se prestou para sortear 2 vales de 50 euros, e tamén a Movify. Non sei se me esquece alguén, se é así, pois perdonádeme. Só unha cousa, Iván, que había xente que nos preguntaba, da xente que votou, que en calquera das 3 mesas nos ofrecíamos a posibilidade de inscribirse nun pequeno formulario para participar deses 2 sorteos e ademais poder disfrutar dos 10 euros de Movify. Había xente que nos preguntaba cando se iba a saber quen eran os agraciados deses 2 vales de 50 euros de Júpiter Ourense e do lote de produtos de Amodo. Pois mira, este luns tamén resolvemos un sorteo, mañá pola tarde, un sorteo do Oulla Fest, que son 3 entradas de individuais no que aínda podes participar, está fixado no noso perfil de Instagram, e pois podemos resolvelo xa todo dunha, xa que estamos, poñémonos a sortear e sorteámolo todo. Así que, en todo caso, quen sexa agraciado vai non recibir o correo. As persoas que teñan que ver cos sorteos de hoxe das falsas eleccións, por eso deixaron o seu correo, e ese é o medio polo que serán contactados. O do Ulla vai aparte. E unha cousiña máis, que estamos de sorteos, de promocións. Ata o 31 de maio, se vos suscribides ao Patreon de Uqué,
patreon.com/ok, que pillo ahora Adrián, que non vai ter etiquetas de Patreon, pero nin de fly, vamos. Pero se vos suscribides a calquera dos tiers que se dicen, tedes dereito a un dominio dun ano .gal. Dominio gratis. .gal que están caros. Carísimos. Así que se vos suscribides ao Patreon de UK, tedes esa oportunidade. Gracias a todos os que participastes, a todos os que votastes, a Modotenda, a Movify, a Júpiter, a Noticias Dispersas, a Radio Liberdade, a Adri, Víctor, Meni que están ahora realizando, e a ti, Iván Olmos, que é un gusto voltarte ver aí nese micro, porque soltarte e a moderación é un piloto automático maravilloso. Moitas grazas, amigo. Graciñas. Grazas, Noelia, grazas, María, grazas, Iago, grazas a todos. Vémonos moi prontiño. Desta vez non tardaremos tanto en volver cos directos. Queda un ano moi longo por diante. Graciñas por escoitarnos. Isto é OK.